Ben, boas tardes a todos e a todas. Damos comezo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación correspondente ao mes de outubro, cuxo primeiro punto da orden do día, como é habitual, é a aprobación da acta da sesión anterior, neste caso a acta número 12/2025 do Pleno correspondente á sesión ordinaria do 25 de setembro de 2025. Algún comentario sobre a acta? Si, ten a palabra o señor Rial. Grazas, señor alcalde. Como ven sendo habitual, tamén mostramos o noso parecer dunha situación que se ven dando de forma reiterada ao longo desta legislatura. Queremos saudar a todos os concelleiros e concelleiras da corporación aquí presentes, disculpar a ausencia de Miguel, que por motivos laborais hoxe non vai poder asistir, dar a benvida en especial a Antonio e Dolores, que hoxe toman posesión como concelleiros e concelleiras neste Concello de Rianxo, e, por suposto, saudar a veciñanza que hoxe aquí nos acompaña e aquela que nos seguen das súas casas. O Grupo Municipal Socialista manifesta que o seu voto en contra a aprobación da acta anterior non é por cuestións de forma, sino de fondo. Considera na grabación do Pleno que é unha fórmula non suficiente para deixar claro que o alcalde non está a cumprir coa súa obriga legal de responder aos rogos e preguntas formuladas polo noso grupo municipal, tanto registrados previamente como os realizados durante a sesión, o que vulnera o artigo 97 do ROF e o artigo 46 da Lei de Bases, que garanten o dereito de control e fiscalización da oposición. De acordo con esta normativa, as preguntas deben ser contestadas polo alcalde ou polo concelleiro designado, ben na mesma sesión ou ben por escrito nos días seguintes, estendéndose este prazo a non un prazo superior de 30 días naturais dende a súa formulación, tal como establece a práctica administrativa e o principio de resposta en tempo razoable. O PSOE entende que non pode aprobarse unha acta que non reflicte con fidelidade se o alcalde cumpre ou non cumpre este deber, pois afecta ao exercicio democrático de control político. O grupo quere deixar expresamente claro o seu respeto e recoñecemento ao traballo da Secretaría Municipal, destacando a súa rigorosidade, profesionalidade e imparcialidade, e aclarando que esta posición non pretende en ningún caso cuestionar nin interferir na súa función, senón chamar a atención sobre unha cuestión de fondo que afecta á transparencia e ao dereito da veciñanza a recibir respostas a través dos seus representantes. Un mes máis e xa despois de máis de un ano, seguimos ca mesma dinámica e seguimos sin resposta a aquelas cuestións que lle afectan á nosa veciñanza. Moitísimas gracias. Moitas grazas. Cabe recordar que a acta é electrónica, grábase todo canto se di neste pleno e, por tanto, reproduce fielmente o contido da sesión. Votamos a acta anterior. Votos a favor? Pensión Común, Partido Popular e BNG. Votos en contra? Partido Socialista. O seguinte punto da orden do día é a toma de posesión da conselleira María Dolores Piñeiro Vicente como conselleira do Partido Socialista. Recibida da Xunta Electoral Central, credencial expresiva de que dona María Dolores Piñeiro Vicente foi designada conselleira do Consello de Rianxo por estar incluída na lista de candidatos e candidatas presentada polo Partido dos Socialistas de Galicia PSOE ás eleccións locais de maio de 2023 en sustitución por renuncia de dona María Elena Otero e presentadas as oportunas declaracións sobre bens de dereitos patrimoniais e sobre causas de posible incompatibilidade e actividade conforme o disposto no artigo 75.7 da Lei 7/1985 de 2 de abril, propónse ao Pleno a toma de posesión da nova conselleira previa promesa ou xuramento do cargo conforme á fórmula contida no Real Decreto 707/1979 de 5 de abril. Por tanto, que se achegue a conselleira. Xuro pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira con lealdade ao Rei, gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Gracias. O seguinte punto da orde do día é tamén unha toma de posesión, neste caso toma de posesión
como conselleiro de don José Antonio Fernández Tembra do Partido dos Socialistas de Galicia. Do mesmo xeito, recibida da Xunta Electoral Central credencial expresiva de que don José Antonio Fernández Tembra foi designado conselleiro do Consello de Rianxo por estar incluído na lista de candidatos e candidatas presentada polo Partido Socialistas de Galicia PSOE ás eleccións locais de maio de 2023, en sustitución por renuncia, neste caso de dona Rosa Ana García Figueira, e presentadas as oportunas declaracións sobre bens de dereitos patrimoniais e sobre causas de posible incompatibilidade e actividade conforme disposto no artigo 75.7 da Lei 7/1985 de 2 de abril, proponse ao Pleno a toma de posesión do novo conselleiro previa promesa ou xuramento do cargo conforme a fórmula contida no Real Decreto 707/1979 de 5 de abril. Que se chegue o conselleiro. Prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealtad ao Rei, gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Bueno, benvidos ambos os dous á corporación e, en todo caso, agradecerlles a súa, nestes tempos que corren, como lles decía tamén ás persoas que renunciaron, agradecerlles a valentía de dar un paso adiante, de concurrir a unhas eleccións, que eso sempre é complicado, e, bueno, espero que aproveiten e disfruten a súa etapa que hoxe inician nesta corporación. Tomadas as posesións dos novos conselleiros, aproveitamos tamén para dar conta das modificacións das distintas comisións informativas nas que, a partir de agora, participarán en sustitución dos conselleiros que renunciaron. Por tanto, relato as distintas comisións e os seus integrantes, diferenciando entre titulares e suplentes. Na Comisión de Contas, Servizos Económicos e Administración Xeral participarán como titulares Óscar Rial Lajo e Antonio Fernández Tembra. Serán suplentes Tamara García Muñiz e Miguel Ángel Iglesias Romero. Comisión de Urbanismo, Mobilidade, Obras, Servizos Básicos e Medio Ambiente participarán como titulares Óscar Rial Lajo e como outro titular Miguel Ángel Iglesias Romero. Serán suplentes Antonio Fernández Tembra e Tamara García Muñiz. Na Comisión de Benestar Social, Igualdade, Maiores e Xuventude participarán en calidade de titulares Tamara García Muñiz e María Dolores Piñeiro Vicente. Serán suplentes Óscar Rial Lajo e Antonio Fernández Tembra. Na Comisión de Planificación Económica, Emprendemento, Emprego, Turismo e Mar serán titulares Antonio Fernández Tembra e Miguel Ángel Iglesias Romero. Serán suplentes Tamara García Muñiz e María Dolores Piñeiro Vicente. A Comisión de Servizos á Cidadanía, Deporte, Cultura, Educación e Participación serán titulares Óscar Rial Lajo e Tamara García Muñiz. Serán suplentes María Dolores Piñeiro Vicente e Miguel Ángel Iglesias Romero. Na Comisión Especial de Coordinación e Seguimento de Mocións serán titulares María Dolores Piñeiro Vicente e Tamara García Muñiz. Serán suplentes Óscar Rial Lajo e Antonio Fernández Tembra. Ben, continuando co pleno, dase conta das resolucións da Alcaldía das actas da Xunta de Goberno. En particular, dase conta das resolucións da Alcaldía dictadas dende o día 23 de outubro de 2025 ata o 23 de setembro, entendo, de 2025 ata o 26 de outubro de 2025, que se trasladaron aos membros do Pleno xunto coa convocatoria da sesión. E dase conta tamén das actas da Xunta de Goberno, que son, en concreto, a acta número 17 da sesión extraordinaria do 3 de outubro e a acta número 18 da sesión extraordinaria do 16 de outubro.
seguindo na orde do día, dase conta tamén da aprobación da liquidación do Orçamento 2024 e da evaluación dos obxectivos de estabilidade orzamentaria, da regra de gasto e do nivel de débeda en 2024. E dase conta tamén do informe sobre os resultados obtidos do control das contas a xustificar e anticipos de caixa fixa no ano 2024. En relación a estes puntos, en concreto ao primeiro, indicar tamén que unha serie de cuestións, tal e como se sinala no informe da intervención municipal, as magnitudes económico-orçamentarias amosan, agás no caso do aforro neto, unha evolución positiva respecto do ano 2023. O grado de execución do orzamento é alto, cunha execución de estado de gastos que supuxo un 73,48% e unha execución de ingresos do 72,67%. Dentro destes, compre observar que a execución dos ingresos correntes, aqueles que son base para a cobertura dos gastos fixos e estruturais da facenda local, diminuiu. O contrato para a colaboración na inspección tributaria non se chegou a adxudicar e, polo tanto, tampouco se liquidaron os ingresos extraordinarios previstos no orzamento. Por outro lado, un dos elementos que contribuíron á melloría sinalada foron os traballos de aplicación de recaudación que estaba en situación dependente de imputación orzamentaria. Un certo importe destes cobros non tiña dereito recoñecido previo, polo que a súa imputación xerou un dereito recoñecido que contribuiu a compensar a menor execución dos ingresos. Mas, volvendo ás magnitudes que antes comentaba, o resultado orzamentario, que é unha magnitude que valora se os ingresos recibidos durante o exercicio foron ou non suficientes para financiar todos os gastos, cabe sinalar que o resultado orzamentario resultou ser mellor que no ano 2023 e tamén mellor que nos anos 2022 e 2021. En relación á conta 4131, o que se deduce do informe da intervención municipal é que aínda temos que seguir, estamos no bo camiño, mas temos que seguir. No ano 2023, o Consello de Rianxo tiña un saldo inicial nesta conta a comezos do exercicio de 172.143,82 euros. Ao remate do exercicio, o saldo era de 1.095.398,08 euros. Isto supuxo, xa se abordou no seu día, un importante golpe do que pouco a pouco nos estamos recuperando. No exercicio 2024, as dificultades xurdiron pola ausencia prolongada de dúas das tres traballadoras do Departamento de Intervención, o que se traduciu na imposibilidade material de tramitar un importante volume de facturas. Como se desprende do informe de intervención municipal, en situación normal poderíase ter tramitado e aprobado en torno ao 50% destas facturas, o que nos situaría nun saldo final na conta 4131 ao remate do exercicio 2024 coherente co saldo inicial e coas medidas adoptadas dentro do Goberno. Como xa dicía, o aforro neto resultou ser lixeiramente inferior ao do ano 2023, se ben o aforro bruto se incrementou, pero os diferentes préstamos contraídos nos últimos anos condicionan ese resultado. Subiu o remanente de tesourería para gastos xerais, un remanente de tesourería que se recomenda, a pesar do disposto na legislación vixente, empregar para o financiamento dos gastos da conta 4131, como despois comentaremos. En relación á estabilidade orzamentaria, a situación é moi boa, tal e como se recolle no informe da intervención municipal. O nivel de endebedamento baixou lixeiramente e subirá, porén, no ano 2025 con toda a seguridade por a subvención ou préstamo do IDAE para o cambio de luminarias que obtivemos recentemente. En resumo, se ven a situación da conta 4131 está en fase de melloría, cabe seguir traballando, para iso é fundamental dotarnos para o ano 2026 duns bons orzamentos a maior brevedade posible. Tamén concluye a intervención municipal instándonos a valorar o incremento de ingresos mediante a modificación de ordenanzas para equilibrar o incremento elevado dos custos dos servizos obrigatorios, algo que vimos asumindo con ingresos extraordinarios, mas aí está tamén o debate proposto. Ben, continuamos co pleno. Punto 7º do pleno é a aprobación inicial do crédito extraordinario 1/2025, así como a modificación 27ª das bases de execución do orzamento.
Como comentaba anteriormente, da liquidación do orçamento 2024, como se recolle no punto anterior, resultou... Sí, se din anteriormente. Como dicía, da liquidación do orçamento 2024 resultou un remanente de tesourería para gastos xerais de 1.474.727,86 euros. Por outra parte, o Real Decreto Lei 6/2025 do 17 de xuño, polo que se adoptan medidas relativas aos recursos do Sistema de Financiamento Territorial, acordou a actualización das entregas a conta da participación nos ingresos do Estado correspondentes ao ano 2025. O importe total anual deste importe ascende a 2.940.940,96 euros, aínda que hai que ter en conta que o correspondente ao mes de decembro se ingresa en xaneiro de 2026. Por outra parte, a liquidación definitiva das entregas a conta da participación nos ingresos do Estado correspondentes ao ano 2023 foi de 82.493,40 euros. Esta actualización supuxo un ingreso adicional sobre as previsións de ingresos por este concepto de 578.783,69 euros. Estes importes, tanto o remanente de tesourería para gastos xerais como o relativo ás entregas a conta da participación nos ingresos do Estado, suman un total de 2.053.511,55 euros. Destes, preténdese empregar un total de 1.138.569,69 euros para o seguinte: financiamento das obrigas incluídas na conta 4131, as que aludía no punto anterior, facturas recibidas no ano 2025 relativas a gastos realizados en exercicios pasados, habilitar un crédito para unha subvención nominativa que apoia a actividade da Cofradía de Pescadores Virxe do Carme de Rianxo por un importe de 10.000 euros. En concreto, esta subvención terá como finalidade financiar as actividades que desenvolva a entidade para a promoción dos produtos do mar, a colaboración na limpeza de vigilancia dos areais do municipio e a rexeneración dos bancos marisqueiros nos que faena tanto marisqueo a pé como a flote. No caso da primeira cuestión, o importe ascende a un total de 1.010.050,14 euros, e no caso da segunda, o importe é de 118.519,55 euros. Se ben, o artigo 12 da Lei Orgánica 2/2012 do 27 de abril de Estabilidade Orçamentaria e Sostenibilidade Financeira prevé que os ingresos que se obteñan por enriba do previsto destinaránse íntegramente a reducir o nivel de endevedamento. O Ministerio de Facenda flexibilizou fai uns anos o seu criterio, dado que os orzamentos estatais están en situación de prórroga orzamentaria, polo que non puideron prever nos seus orzamentos unha actualización ordinaria dos ingresos de gran importancia para as administracións territoriais. En consecuencia, vense permitindo que se utilicen como medio de financiamento para outros fins diferentes da amortización de débeda financeira estes remanentes, dado que o remanente para gastos xerais e a acumulación de resultados orzamentarios de exercicios anteriores, trátase do financiamento idóneo para financiar a maioría dos gastos que veño de sinalar. E ao non haber crédito axeitado e suficiente para eles, a modificación orzamentaria que procede é o crédito extraordinario, tal e como hoxe se propón, unha vez que entre en vigor poderánse corrixir as situacións relativas ás obrigas incluídas na conta 4131 e as outras relativas tamén a gastos realizados en exercicios anteriores. Do mesmo xeito, poderáse conceder por fin a subvención a que antes aludía, unha actuación proxectada con anterioridade por parte do Goberno, mas que non foi posible acometer por falta de crédito orzamentario. Por tanto, os acordos que se formulan neste punto son aprobar inicialmente o crédito extraordinario 1/2025, que afecta as aplicacións de ingresos e gastos que se recollen na proposta que teñen, aprobar a modificación da base 27ª das bases de execución do orzamento para incluir a nova subvención nominativa mencionada e proceder a tramitar a exposición pública do crédito extraordinario e a modificación da base 27ª das bases de execución do orzamento por un prazo de 15 días hábiles a partir da súa publicación no Boletín Oficial da Provincia. Abrimos turno de debate. Ten a palabra o BNG. Moitas grazas e moi boa tarde a todos e a todas e benvidos aos dous conselleiros, a José Antonio e María Dolores. E respecto a este asunto, a esta proposta,
e dende o BNG atémonos ás conclusións do informe de intervención que se emite desfavorablemente con dúas indicacións. A primeira di que se debe modificar o PES 2024-2026 antes da aprobación inicial do Pleno, no caso de que este teña lugar. Na proposta da Alcaldía... Está modificado xa. Olvidóseme comentarlo anteriormente, modificouse no día de hoxe, a través da resolución da Alcaldía foi modificado o PES. Comento simplemente porque aludeu a ele e olvidóseme comentarlo na exposición. Pode continuar. Moi ben, pois na proposta da Alcaldía non temos constancia de que nin notificación, non tuvemos hasta ahora mismo, de que se tivese executado esta modificación. E no segundo punto indica que o artigo 32 da LOEOF obriga a que o superávit orzamentario da liquidación de exercicio 2024 se destine á cancelación do endebedamento financeiro, xa que coa reactivación das regras fiscais non se habilitou a prórroga da DA sexta da dita lei, que permite destinalo a outras finalidades. A intervención considera que o feito de non destinar este superávit á cancelación da débeda comercial contraída terá efectos máis perniciosos no obxectivo de estabilidade orzamentaria e sostibilidade financeira. Esta proposta de actuación de pago facendo uso do remanente a saldar débedas comerciais non previstas no orzamento indica unha mala planificación e xestión do grupo de goberno. É dicir, estáse contraendo gasto sin ter crédito asegurado, o que crea esta débeda, que ademais segue aumentando. Esta situación xa ven sendo anunciada e advertida polo informe de intervención no orzamento anterior, o cal foi aprobado a pesar dos reparos e dos avisos da previsible mala evolución. Isto, unha vez máis, evidencia que por parte do Goberno non se tomou, nin se planifica tomar, ningunha medida que poña fin a este desaxuste económico, que xa se converte nunha tendencia. Isto mesmo supón prexuízos non só á facenda local, senón que ao mesmo tempo se traduce en prexuízos aos provedores, que nunha parte moi importante son comercios, asociacións e, en xeral, veciños e veciñas de Rianxo. Polo tanto, pedimos que se respete o que indica a intervención municipal no seu informe desfavorable e que se tomen medidas para poñer fin a esta xestión económica tan deficiente. Igualmente, entendemos que se deben pagar as débedas contraídas, especialmente aos pequenos provedores. Por iso, imos absternos, mais non sen antes facer fincapé na preocupación que sentimos ante esta situación, a pesar da alegría e da tranquilidade que tenta transmitir o alcalde nas súas intervencións. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas, Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, primeiramente, desde o Grupo do Partido Popular, dar a benvida a María Dolores e a José Antonio, e nada, desexarvos sorte e boa convivencia aquí entre todos, e boa labor. Con respecto a este punto do crédito extraordinario, vemos acertado o pago de facturas a proveedores. Si é certo que isto tamén significa unha mala previsión por parte do Concello nos seus presupostos en dotalos axeitadamente para que estes movimentos de crediticios non se dean. Unha boa e rigurosa orzamento e unha aplicación orzamentaria correcta evitaría estas modificacións orzamentarias. Estamos de acordo en saldar a deuda cos proveedores que prestaron os seus servicios. Destínase 1 millón de euros para facturas do 2024, como se di no informe, 118.000 para facturas do ano 2025 con traballos ou servicios executados no 2024 e 10.000 euros tamén que supoño que serán benvidos para a xestión da cofradía de pescadores. Vamos a apoiar este crédito para o pago co remanente de tesorería
E, bueno, insistimos en que os próximos orzamentos deben ser máis rigurosos e ser máis axustados ao gasto real que teñen as arcas municipais. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, Partido Socialista. Casi que nos defenestran en aquel momento. Entonces, por eso creo que hoxe é un día para destacar e ver que a posición do Partido Socialista en aquel momento foi a correcta, igual que vai ser no pleno de hoxe. Insistimos e lamentamos ao mesmo tempo que a posición do Partido Popular pois sexa benevolente con este goberno. Esperemos que nos próximos orzamentos participativos nos que vos tamén teñades ese protagonismo sobre eles, pois se executen de forma mellor e a veciñanza se vexa afectada de forma positiva. Evidentemente, os datos que os lee e que os expón sempre se poden interpretar. É dicir, que os lee e quere que sone de forma positiva, pois fai alusión de forma continua e ese apoio sobre os informes de intervención, sobre a credibilidade que ten que ter ese informe, como consideramos que ten que ser así. Pero choca frontalmente porque, curiosamente, no informe de liquidación vostede fai alusión a intervención, a ese informe de intervención de forma continua sobre o dato positivos, pero resulta que en este informe que temos ou en este crédito extraordinario, intervención di: visto o exposto, esta intervención emite o seguinte informe. Observacións: debe incrementarse o límite global das gratificacións ante un máximo de 177.000 euros. Informe desfavorable. Co cual eu entendo que este grupo municipal non ten que asumir ningunha situación. Interrompo simplemente por comentarlle que ese é o seguinte punto. No suplemento? Sí. Sí? Perfecto. Agora estamos no punto anterior. Ben, pois disculpa o erro que seguramente mezclaro a documentación. De todas formas, a explicación vai no mesmo sentido. É dicir, non podemos justificar un éxito rotundo na xestión do orzamento cando temos que pagar 1 millón de euros de facturas de febreiro de 2024. Eso é especialmente grave, señor Bustelo. Desde febreiro de 24. E facemos alusión sempre aos problemas nos departamentos municipais que entendemos que pode pasar, pero cales foron as medidas que tomou o seu goberno para solventalo? Durante un ano non se fixo nada nese departamento entonces. Gustaríanos emitir un voto favorable, simplemente por a xestión das obrigas, pero evidentemente temos que emitir un voto desfavorable por a arbitrariedade e a falta de moralidade e xustificación desmesurada. Señor alcalde, o noso grupo municipal aborda a votación do expediente de crédito 01 do 2025 cunha dualidade de sentimentos, responsabilidade ante as obrigas e profunda preocupación ante a xestión. Comezamos manifestando o noso voto que debería ser favorable á maior parte deses expedientes que ascenden a máis de 1 millón de euros. Entendemos que debía ser un acto de responsabilidade ineludible dar cobertura orzamentaria aos gastos realizados en exercicios anteriores, concretamente a ese 1 millón de euros, obrigas pendentes de aplicar. Os proveedores e empresas que traballaron para o Concello merecen cobrar sen dilación. Solicitamos información do pago medio a proveedores, non se nos dou. Solicitamos información sobre as facturas, non se nos dou. Solicitamos múltiple información contable e non se nos dá. Entendemos que o que queren vostedes é agochar a súa xestión, porque senón, de forma transparente, vostedes entregarían a información á oposición para facer ese traballo de fiscalización que nos corresponde, non o traballo de ocultación que están facendo vostedes. Porén, nese mesmo expediente, a alcaldía optou por incluir de forma completamente improcedente unha subvención nominativa por importe de 10.000 euros destinada a unha cofradía.
Esta inclusión desvirtúa por completo o carácter específico do crédito extraordinario, cuxo fin principal é a regularización de gastos pasados, non a adopción de novas axudas. Unha subvención nominativa é totalmente allea ao obxecto indemnizatorio e específico deste expediente. A nosa oposición a esta partida basease en motivos de estrita legalidade, seriedade administrativa e ética política. A intervención municipal no seu informe do 22 de outubro de 2025 é clara. Esta subvención non está incluída no Plan Estratégico de Subvencións. A súa inclusión requerirá a modificación previa do Plan Estratégico de Subvencións e das bases 27 de execución orzamentaria. A día de hoxe, eu non sei se refire con posterioridade, que sea con unha acción posterior a que se aprobe este crédito extraordinario ou debía ser xa modificado antes da aprobación deste crédito extraordinario. Gustaríanos que nos aclararan esa posición porque a día de hoxe non hai ninguna publicación no tablón de anuncios do Concello respecto a esta modificación. Ademais, o informe lembra que o superávit orzamentario debe destinarse prioritariamente á amortización de endebedamento financiero conforme ao artigo 32 da Lei Orgánica 2/2012 de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera. Por estes motivos, a intervención podría emitir ese informe desfavorable. Incoherencia administrativa e arbitrariedade. Este equipo de goberno tramita habitualmente subvencións de características similares mediante modificacións de créditos independientes. E aparte que este acordo que hoxe vostedes pretenden que aprobemos data do 2024. Non se corresponde a un acordo de 2025. E creo que temos todos un email que recibimos da cofradía referente a ese posicionamento negativo por parte do Concello para optar a esta subvención nominativa. A inclusión desta subvención no expediente de facturas é un exercicio de presión política, señor Bustelo, sobre todo aos grupos da oposición, condicionando a regularización de débedas á aceptación dun compromiso político e concreto que se podía desenvolver perfectamente a través de outro expediente administrativo. Ademais, isto supón unha utilización política dunha entidade asociativa, cuya colaboración debe producirse con independencia do debate político. Non tiña que ser debate hoxe esta situación. Trátase dun compromiso de alcaldía, non é dun acordo plenario. Gustaríanos que nos explicara en todo esa redacción de facturas que vostede nos envía como aparecen facturas ás cales nós facíamos mención que se quitaron daquele orzamento 2024 referido ao pago da empresa que xestiona a día de hoxe o Servicio de Saneamento e Abastecemento referentes á non aplicación do IPC. Levamos preguntando un ano e 8 meses por esas facturas. Un ano e 8 meses. Non me creo que a empresa que xestiona o Servicio de Abastecemento presentará as facturas de 2024 en 2025. Non o creemos. Polo que nos extraña que en todo 2024 e no que vai de 2025, señor Bustelo, non houve ningún recoñecemento extrajudicial de crédito para aprobación en pleno. Todos foron mediante aprobación de alcaldía. O que vostedes tratan de facer é ocultar a realidade municipal, non vir ao pleno e dar a cara e explicarle aos veciños a situación real a nivel municipal en canto á xestión económica. Preguntamos por unha serie de facturas en comisión informativa e o teniente alcalde parece que non anda moito por a labor de informar, non sei se é porque non sabe ou porque non quere informar. O que sí que lle rogamos é que se volva a presidir unha comisión informativa, pois que traia a comisión preparada, a información preparada e que realmente sea unha comisión útil para todos. Por todo exposto, señor Bustelo, o Grupo Municipal Socialista deberíamos votar a favor, pero que non podemos facer por toda esta exposición que acabamos de explicar. Gustaríanos que nos justificaran cal é o quórum necesario para a aprobación deste punto, xa que non foi informado de forma previa. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra a Reunión Común. Grazas, señor alcalde. Boas tardes a todos e a todas e darlle a benvida a Dolores e a Antonio. Como xa sinalou o alcalde, o que hai que destacar é que as magnitudes económico-orzamentarias mostran, agás o aforro neto polos préstamos contraídos nos últimos anos, unha evolución máis con respecto ao ano 2023. E como sinalou tamén,
o grado de execución do orzamento é alto. Con todo, pola situación da falta de recursos humanos no Departamento de Intervención, un importante volume de facturas non se puido tramitar correctamente, o que veu a aumentar as obrigas incluídas na conta 4131. Así as cousas, o lóxico e prudente, segundo as indicacións da intervención municipal, é destinar parte do remanente de tesorería a corrixir esta situación e financiar ditas obrigas, así como outras de anos anteriores cuxas facturas se presentaron este mesmo ano. Porén, dado que hai esa posibilidade, entendemos que debemos aproveitar esta mobilización de crédito para acometer os compromisos adquiridos por este Goberno. Un deles é o da dotación dos recursos para a creación desta subvención nominativa para a Confraría de Pescadores, unha achega que non só ven a apoiar a súa actividade, senón que pretende tamén corrixir a falta de apoios efectivos que se dou durante moitos anos. Parécenos asombroso e tremendamente desafortunado que o voceiro do Partido Socialista califique isto como unha chantaxe política. Debera saber tamén que a maneira de dotar de crédito unha partida orzamentaria inexistente no orzamento é a tramitación dun crédito extraordinario, que é o que hoxe estamos facendo aquí. Desde o Grupo de Goberno entendemos que debemos destinar estes fondos para apoiar a actividade do Cofradía, non só polo compromiso deste Goberno, senón que a situación que se ven dando neste sector, sabémosla todas e todos, entendemos que é prioritario materializar esta subvención proposta. Moi ben, moitas grazas. Pedía a palabra o señor Rial, se xa breve, por favor. Grazas, señor alcalde. Por matizar, podíame asegurar que o que nós dixemos anteriormente non é certo. Vostede interpeloume e me dixo que o que eu estaba dicindo sobre o informe de intervención que non correspondería a este punto, pódeme asegurar que iso é así? Porque na lectura que eu teño aquí, facendo referencia ao expediente de crédito extraordinario... Vostede falaba alusión a que no informe de intervención se falaba das gratificacións por horas extras. As gratificacións por horas extras non están incluídas no crédito extraordinario, senón no suplemento de crédito que vai a continuación. Iso foi o que lle dixen eu. Nós o que estamos vendo aquí no documento que fai referencia digo yo textualmente, ademais, aparece no punto 4 nas conclusións. Informe de intervención CE 01-2025, crédito extraordinario para a dotación orzamentaria de gastos realizados de exercicios anteriores en unha subvención nominativa. Sí. É este o punto, non? Sí. Pero non hai incluído no crédito gratificacións ningún, é o que lle comentei eu, por iso intervín. Bueno. De todas formas, reiterar o que poñen un informe que fai referencia á alusión que é desfavorable, e vamos a responder a que sempre nos facedes unha pequena interpelación e parece que temos que confrontar. Mira, se o vosso goberno tuera decisión de axudar a cofradía, farío no 2024, cando se solicitou a axuda. Nós tomamos reunións cas asociacións, incluída a cofradía, toda a cofradía, non estar pensando vos en unha situación partidista como fixeron outros no seu día. A cuestión é esa, non nos veñan vendendo aquí hoxe algo que non é. E, ademais, parece mentira, eu creo que teño o speech escrito e non escoitadas as exposicións que fan os outros grupos, porque, de forma clara, este voceiro, señora concelleira, señora voceira, dixo de forma clara que se podía abordar mediante un crédito extraordinario independiente. Por que non o fan? Claro, non pasaba nada. Había dúas votacións e non pasaba nada. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas. Un par de apuntamentos e aclaracións antes de pasar a votación pola miña parte tamén. En primeiro lugar, efectivamente, discúlpome, había advertencia da aprobación da modificación do Plan Estratégico de Subvencións antes da tramitación da correspondente modificación de crédito, e fixose esa modificación do Plan Estratégico de Subvencións dando unha vez emitido o informe de intervención para cumplir efectivamente con esa cuestión. En todo caso, iso está feito. Despois, mencionábase tamén varias veces o carácter desfavorable do informe. O carácter desfavorable do informe ben motivado, xa se dixo nas intervencións, ademais, pola
bueno, pola modificación a partir de que decaeron o que tiña que ver ca supresión das regras fiscais e, por tanto, ten carácter obrigatorio destinar os remanentes de tesorería a cometer o endebedamento financiero, pero como tamén se observa no informe, como tamén ademais xa se sinalou incluso, o recomendable é non facelo no noso caso, porque a deuda comercial ten uns efectos máis perniciosos para o orzamento municipal do Concello de Rianxo que a débeda financeira. Por tanto, aínda que a norma é o que di, o recomendable na nosa situación é outra cousa. Entón, por eso se fai isto desta maneira, insisto, seguindo tamén as recomendacións técnicas nese sentido. E, ademais, comentaba tamén na intervención inicial, o punto de partida é moi distinto ao que temos abordado en moitos outros anos, non? O volume total das obrigas incluídas na conta 4131 non ten que ver cunha mala planificación, ten que ver con outras cousas, que xa comentei na miña intervención. O 50% desas obrigas teñen que ver con facturas aprobadas, con facturas que poderían estar a estas alturas tramitadas, abogadas, en situacións normais. Non se deron esas situacións, levo un ano comentando esas circunstancias, e aí está a razón dese volumen. Non hai outras que falen de malas previsións, nin de ningunha outra cousa, non? E, de feito, déronse esas situacións, preguntábase por ela, e adoptáronse as medidas para correxilas. Reforzáronse nese sentido os departamentos, e hoxe, afortunadamente, non estamos na situación na que estábamos entonces, na que, a pesar de todo, teño que dicilo tamén, a pesar de todo, aínda que o dato é malo, é moi negativo, eu son o primeiro que non lle gusta, si temos ese dato tamén grazas a un inmenso traballo que se fixo no Departamento de Intervención, a pesar tamén da situación que se tiña, non? Pero, bueno, tamén relatei no meu informe, non? Os datos, comentaba o voceiro do Partido Socialista, que os datos poden verse dunha maneira ou doutra. Os datos son os que son, os datos din conta deles, están na aprobación da liquidación do Orzamento 2024, e como ve, as magnitudes van nun bo camiño, mellorando incluso datos de anos pasados. Inclúyese, como xa dixen, este saldo coas obrigas da conta 4131, porque entendemos que é o que hai que facer, e incluínse outras cousas, claro que se incluen outras cousas, porque afortunadamente non temos que destinar o remanente de tesorería todo a esa cuestión. Entón, podemos abordar agora tamén modificacións de crédito para levar a cabo actuacións que no pasado, no 2024, e seguramente antes, non se levaron a cabo por esa falta de fondos. Hoxe podémola abordar, e por eso se trae tamén na modificación de crédito esa proposta de crear esa subvención nominativa. Rexeito absolutamente que se califique de inclusión improcedente ou de presión política. Cada un aquí ven e fai o que lle parece oportuno. Pode votar a favor, pode votar en contra tamén. Isto é como dicir que no orzamento municipal do ano 2024 se incluye, vou poñer un exemplo calquera que me ven á cabeza, se incluye unha subvención nominativa de 2.000 euros a favor de unha entidade que se chama Andaina para apoiar as persoas con algún tipo de discapacidade que teñen a súa sede aí en Dodro e que atenden a moitas persoas de aquí de Rianxo. Que é escándalo, non? Incluir no orzamento, vincular 9 millóns de euros a, falo de memoria, 2.500 euros que esta entidade percibe a través dunha subvención nominativa. É a maneira de facer ese tipo de cuestións, e hoxe a maneira de incluir esta subvención é a través dun crédito extraordinario. Entendemos que hai a oportunidade de facela. Foi un compromiso deste goberno desde o inicio buscar os fondos e buscar a vía para poder
fase está chega e o único que espero é que se consolide de ahora en diante nos orzamentos municipais e que contribuya a esos obxectivos que antes comentei. Pero, ademais, xa por riba de todo, a verdade que a conclusión bueno, iba a ser sorprendente a estas alturas casi non é nada, pero é simpática en todo caso, non? Porque, bueno, efectivamente estamos de acordo en que hai que aboar esas obrigas contraídas. Estamos de acordo tamén en que, por fin, se teñan en conta esas facturas que se levan tanto tempo preguntando e que, por fin, se hai os fondos para pagalas tamén. Estamos de acordo con eso. Estamos de acordo tamén con que haxe esa subvención. Faltaría máis. Como non vamos estar de acordo? Entón, concluíse dicindo, nós deberíamos votar a favor, pero non facer. Non me facer porque, bueno, non me interesa facelo, non quero facelo, non me convén, o que sea, non? Pero estamos a favor de todos os puntos que se inclúen no crédito, incluso vamos a reconocer que deberíamos votar a favor, pero non vamos a facer. Entón, bueno, iso, en fin, pódese sinalar moitas cousas que teñen que ver cos datos aportados, cos procedementos, co que aún nos pareza, non? Pero, bueno, concluir desa maneira realmente é, insisto, bueno, sorprendente xa non, pero, bueno, merece en todo caso suliñalo, enmarcalo e deixalo nas grandes citas desta corporación, non? Pasamos a votar o punto. Votos a favor do punto. Reanxo en Común, Partido Popular, abstencións, Partido Socialista e BNG. Pasamos agora ao punto 8º, que é a aprobación inicial do suplemento de crédito 1/2025 para gastos diversos. Ben, pois, do sinalado no punto anterior, na distribución que na proposta anterior se fai, dedúcese que restan de aplicar 346.158,17 euros do remanente de tesourería para gastos xerais, así como 568.783,69 euros das entregas a conta da participación nos ingresos do Estado. A estes, hai que sumar que o Fondo de Cooperación Local tamén actualizou as súas entregas a conta, mas estas non se puideron incluir nas previsións de ingresos municipais por estar nunha situación de prórroga orzamentaria. Así, a entrega mensual pasou dos 38.244,08 euros a 41.385,37 euros, o que se traduce nunha liquidación definitiva de 73.381,35 euros. Polo tanto, o incremento que sobre as previsións prorrogadas por este concepto ascende a 92.992,28 euros. Así as cousas, o importe disponible para este suplemento de crédito, este suplemento 1/2025, ascende a 1.007.934,14 euros. Co fin de definir a distribución do financiamento disponible, recabouse información dos diferentes departamentos sobre os gastos imprescindibles para financiar as actuacións que se desenvolverán ata final de ano, así como outros acometidas e non previstas. Tamén se recabou información sobre o total das horas extraordinarias a realizar e retribuir dentro do exercicio. O total destas cuestións ascende, como puideron ver na proposta, a 945.134,07 euros. Verán na proposta que dentro destes gastos imprescindibles ou non previstos se recollen actuacións variopintas que fundamentalmente teñen que ver co funcionamento ordinario desta administración, traballos de mantemento das infraestructuras municipais, etc. Véxase por poñer un... Teñen que estar en silencio dando público. Como dicía, véxase que, por poñer uns exemplos ao que veño de relatar, que o gasto previsto para acometer arranxos, para acometer arranxos menores nos colexios, o previsto para renovar un dos vehículos da Policía Local, cuxas frecuentes avarías supoñen un importante perxuízo, ou os gastos acometidos
pero non previstos realizados para garantir o correcto funcionamento da EDAR de Rianxo. A estes gastos, tal e como se recolle na proposta, preténdese sumar o seguinte, un importe total de 12.797,72 euros para regularizar as retribucións complementarias ás que ten dereito o funcionario que desempeña o posto de xefe da Policía Local e un importe total de 50.000 euros para acometer diferentes propostas e demandas formulados, neste caso, polo Grupo Municipal do Partido Popular a través do seu voceiro, cal integra a Xunta de Goberno Local, órgano que baixo a presidencia da Alcaldía colabora de forma colexiada na función de dirección política que lle corresponde e exerce as funcións executivas e administrativas que lle reserva a legislación vixente. Por tanto, os acordos que se propoñen son incrementar o importe global destinado a gratificacións do persoal funcionario ata un total de 177.142,74 euros, aprobar inicialmente o suplemento de crédito 1/2025 coas aplicacións de ingresos e gastos que se recollen na proposta que se formula e tramitar a exposición pública do suplemento por un prazo de 15 días hábiles a contar dende a súa publicación no Boletín Oficial do Estado. Abrimos debate. Ten a palabra o BNG. Moitas grazas. Unha vez máis, apoiámonos no informe da interventora para abordar este asunto. Neste, novamente, conclúese desfavorablemente, advertindo novamente que é obrigatorio destinar o total do superávit orzamentario da liquidación do exercicio 2024 á cancelación do endebedamento financeiro. Observamos con preocupación unha nova evidencia da xestión que seguimos calificando e considerando de deficiente deste equipo de goberno, a pesar de que se intente xustificar case íntegramente nos problemas de persoal do Servizo de Intervención Municipal. Esta deficiente xestión que, alén da mala previsión financeira, evidencia as carencias de persoal e a sobrecarga de traballo á que se está sometendo o mesmo. Estas actuacións, ademais de que son económicamente e laboralmente perniciosas, non respectan as normativas relativas ás gratificacións do persoal funcionario, que deben ser do 10% como máximo, supoñendo un límite de 29.156,67 euros, segundo se recolle no informe de intervención. É que, na proposta que se trae hoxe aquí, propónse unha cifra que supera con moitísimo esta, con 177.142,74 euros. Novamente, expresamos a nosa preocupación, sobre todo pola tendencia que isto supón a seguir progresando, afondando e perpetuando nos desaxustes do persoal no lugar de dar solución á problemática laboral que existe no Concello. Persoal que se evidencia insuficiente para dar resposta ás necesidades do mesmo. Como conclusión, non imos apoiar esta proposta de suplemento de decreto e pedimos novamente que se respete o que advirte e pide a intervención e que responde ao sentido común. Así mesmo, entendemos que se debe pagar a totalidade das horas realizadas polo persoal e non o imos impedir, polo que imos absternos, mais non sen manifestar o noso desacordo e a nosa preocupación pola situación e polo reiterado incumprimento da normativa vixente. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Partido Popular. Moitas gracias. Está claro, visto este informe, que hai unha serie de traballos executados en base a horas extras do persoal do Concello. É unha suma moi importante. Eso que temos que facer recapacitar de como se está xestionando o tema laboral no Concello. Está claro que horas extraordinarias vainas a haber, pero este volumen é moi grande, o importe son moi altos. Habría que valorar e ver se o persoal é suficiente e se compensa ao mellor contratar e minimizar estes excesos de xornada laboral. Tamén hai que incidir en que, hai que ser máis, hai que ter un criterio de maior afinidade na realización dos presupostos. Hai unha serie de estimacións dos departamentos que se fan, que non están contempladas,
unha serie de gastos fixos, bueno, entendo que haberá algunhas incidencias que non se poden prever, pero bueno, que ainda así que é un volumen bastante importante que hai que mellorar e que deben estar refletidos cas súas partidas correspondentes nos vindeiros presupostos. Dende o Grupo do Partido Popular vamos a apoiar porque estes traballos están executados, están os servicios feitos aquí no Concello, pero eso non quita de que o grupo de goberno ten que traballar en minimizar este volumen de horas extraordinarias e en ter uns presupostos máis reais ca dinámica e co volumen do Concello de Rianxo. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Partido Socialista. Grazas, señor alcalde. Facemos referencia neste caso ao suplemento de crédito, non? Sí? Podíanos indicar cal é o quórum necesario para aprobar este punto? Solicitámoslo antes e nos non... Os quórum son sempre maioría, todos os puntos de hoxe, o quórum para a súa aprobación é a maioría simple, excepto o punto número 9, que requiere maioría absoluta. Grazas, señor alcalde. Despois desas expresións grandilocuentes sobre este voceiro que vostede fixo anteriormente, e podo entender que lle extrañe que nos falemos de forma favorable e depois votemos de forma en forma de abstención, pero de igual forma lle tiña que tamén extrañar, e espero que lle reproche o mismo ao voceiro do Partido Popular, que fala de forma negativa, de forma continua, pero vota a favor. Entonces, dígalle despois exactamente o mismo con esa reprimenda e ese tono jocoso como se comporta co voceiro deste partido. Señor alcalde, hoxe o que nos trae ao pleno non é un simple trámite, sino que é a proba dunha xestión outra vez improvisada, desordenada e sen planificación real. Falamos dun suplemento de crédito de máis de 1 millón de euros, que se o sumamos ao que fixemos antes co crédito extraordinario, 2 millóns de euros, financiado en boa parte co remanente de tesorería. Dito remanente, señor Bustelo, está incrementado en boa parte por o recoñecemento desas obrigas de exercicios pasados. A cuestión, entonces, é clara. Que pasou nos outros exercicios para non facer esa labor? Porque se o problema laboral no Departamento de Intervención foi en 2024, por que non se fixo esa labor en 2023, en 2022, en 2021? Entonces, eu creo que debemos ser un poquinho máis rigurosos nas valoracións e, aparte, sendo vostede o alcalde de Rianxo. Sabemos que o remanente non é unha caixa libre, senón que é un instrumento que a lei destina con claridade a amortizar débeda e garantir a estabilidade financiera. Xa aportou antes a voceira do BNG esta mesma cuestión. Pois ben, a propia interventora di nos seus informes que este remanente debería destinarse a saldar deudas pendentes que superan, neste caso, 1.300.000 na conta 413. Señor Bustelo, na comisión informativa na que vostede non veu, a interventora dou un dato que de todo o que estamos debendo, debido a esa cuestión laboral, facemos referencia a 400.000 euros. 400.000 euros, eso foi o que se falou en comisión informativa. Dato aproximado, Non o dio PSOE, deu un informe técnico. A situación actual do Concello é que hai débedas pendentes que deberían saldarse de modo prioritario. E, mentres tanto, o Goberno decide dedicar parte deste suplemento de crédito a pagar horas extras, o que vostede di como gratificacións, que tamén irán incluídas, supoño, e gastos sen previsión orzamentaria. Señor Bustelo, aparece nese libro de detalle 7.000 euros para destacar a imaxe persoal do propio alcalde. Ollo, que despois vostede utiliza na súa propia rede persoal. Non utiliza na página do Concello, utiliza na súa página persoal. 7.000 euros, 3.500 e 3.500. Non facemos a modo de reproche, sino que é un aspecto puramente chamativo. Antes falaba vostede de que a asociación a Cofradía de Pescadores iba a recibir unha subvención nominativa por 10.000 euros. Oye, con este suplemento de crédito, os comerciantes de Rianxo están pendientes dunha subvención a maiores de 10.000 euros, que foi aprobada en pleno.
por que non se executa? Porque provén do Partido Socialista, está claro. Porque se vostedes xeneran crédito, se suplementan crédito, entendemos que non hai vontade política de executar os acordos plenarios. Preguntamos se con estes dous procesos, tanto do crédito extraordinario como do suplemento de crédito, as deudas de 2024 e 2025 van a quedar saldadas con ese carácter retroactivo? A resposta, por se non ya dixeron, en comisión informativa foi que sí, tanto por parte de intervención como por parte do tenente alcalde. Foi afirmativa. Eu creo que debemos destacar, señor Bustelo, que vostedes contratando actuacións sen cobertura orzamentaria, podemos facer alusión a multitud de situacións que se dou ao largo desta legislatura. Podemos explicar 1001 veces esas horas extraordinarias que, en lugar de ir a beneficio dos veciños e veciñas que se puderan limpar o Concello, como vostede decía, esas dúas veces ao ano, como se fixo sempre, señor Bustelo, como se fixo sempre. Pero resulta especial que en este ano 2025 a veciñanza non se está beneficiando desas horas extras. Quen se está beneficiando entendemos que será a imaxe do propio alcalde, porque a veciñanza estáse preguntando que pasa neste Concello. Vostede lle decía ao alcalde anterior e a teniente alcalde, bueno, a teniente alcalde vamos a intentar deixala aparte porque o outro día o teniente alcalde dixo que os tenientes alcaldes non teñen por que saber todo o que pasa no Concello. Bueno, pues, non sei se será verdade ou non, pero o que expón é que a teniente alcalde na legislatura anterior sabía bastante máis do que sabe este teniente alcalde. Desplácese, señor Bustelo, sala vostede da alcaldía, vaya por o xoco dos bolos, pasee, é máis, eu creo que se vas por onde indo camiño ao auditorio, ali xa hai erva, non, erva, non hai pedra, erva. Non está, son 300 metros. Falamos das gratificacións, señor Bustelo, horas extras. A intervención é clara. O límite legal é do 10%. O Concello supera ese límite en máis de 6 veces. Nos preguntámonos cal é a proposta de intervención ou cal é a proposta da alcaldía para mitigar esta situación, porque desde os informes de liquidación que nós temos acceso desde o 2021, nós descoñecemos cal é a situación. Non sabemos se corresponde a un ou se lle corresponde ao outro. Nós temos claro o sentido, señor Bustelo. Nós temos claro. Non derive responsabilidades. O resultado é un cadro de personal insuficiente e un abuso continuado de horas extraordinarias. Non é unha cuestión menor. É un modelo de xestión esgotado e insuficiente que xa vimos en 2023. E todo isto mentre a contabilidade, como recoñece o propio informe, non está totalmente ao día. E, ademais, facemos referencia a que hai supostos a maiores ingresos que ainda non están acreditados con normalidade. Falamos do PIE e falamos do Fondo de Cooperación Local. É dicir, estamos aprobando gastos sobre ingresos que ni siquiera están confirmados. O Grupo Socialista non pode apoiar, señor Bustelo, dicímolo claro, non pode apoiar co seu voto favorable este suplemento porque non responde a unha planificación ni a unha estrategia económica seria. O que precisamos en Rianxo é orden, transparencia e previsión. Precisamos un plan para pagar as débedas, para estabilizar o persoal, para todo, señor Bustelo, non son os seus colegas os que debemos estabilizar, é o persoal de Rianxo. Extrañanos que en este punto non se fixera alusión como se fixo na comisión informativa. Na comisión informativa, no punto 2.3, aparece actuacións de mellora e embelecementos dos diferentes elementos públicos da vila. A concelleira ou a voceira da Comisión de Rianxo Común nesa comisión dixo que era unha aportación do Partido Popular, do voceiro do Partido Popular na Xunta de Goberno. En que lugar queda a Xunta de Goberno? Son procesos administrativos ou son espacios de diálogo político? Porque, en todo caso, estamos en fora de xogo. Non estamos tendo as mesmas oportunidades. Máxime, cando este voceiro, por enésimo pleno consecutivo, lle di ao alcalde, desde o 25 de abril temos unha reunión solicitada. Bueno, pois, a mellor, entre outras cousas, señor Bustelo, sería para falar destas cousas. Está claro, non hai... Eu creo que non temos que seguir insistindo, pero seguiremos tendendo a man. O Partido Socialista vai estar aquí sempre que vostede o necesite
para establecer un diálogo positivo e buscar canales de diálogo positivos. Vemos, señor Bustelo, que aquí tamén aparecen reflexadas cousas a futuro. Aparecen reflexadas no suplemento cousas que se van a pagar. É dicir, os departamentos fan estimacións de gastos pendentes, realizadas. É dicir, se o orzamento está tan ben executado, se en 2025 as accións laborais xa están tan ben executadas, por que estamos sin crédito? A mí, que non lo explique alguén. É dicir, eu creo que non se pode xestionar o que non se ten. De momento, máis xa non lle vin facer a nadie. O PSOE, señor alcalde, estará sempre a favor da boa xestión, pero, desde logo, non da improvisación. Hoxe o noso voto será en contra desta proposta, pedindo ao goberno local que abandone a política de parches e comece dunha vez unha política de planificación, de control e de responsabilidade. Porque Rianxo merece moito máis que un orzamento feito a remendo. Merece xestión, señor Bustelo. Moitas gracias. Moitas grazas. Ten a palabra Rianxo en Común. Grazas, señor alcalde. A proposta de suplemento de crédito ven a sustentar unha serie de actuacións que se pretenden levar a cabo de aquí a final de ano e outras que xa se realizaron nos últimos meses por parte dos distintos departamentos. Ven a sustentar tamén as horas extraordinarias que acomete o persoal e outras obrigas. Súmanse as actividades previstas e as propostas polo Partido Popular, que lle agradecemos as achegas, así como a vontade de acadar acordos que beneficien o funcionamento municipal, así como o beneficio de todos os veciños e veciñas do noso concello. Estamos de acordo en que hai situacións que hai que corrixir e niso estamos. Por un lado, contar con uns orzamentos menos axustados que en anos anteriores. Estamos xa traballando nos orzamentos do 2026, uns orzamentos que aspiran a iso, pero hai que ter en conta, como xa saiu anteriormente, que neste sentido a falta de ingresos correntes é un hándicap, mentres que os gastos correntes aumentan ano tras ano. Por outro lado, unha mellor dotación dos recursos humanos nos distintos departamentos evitará co tempo a acumulación de horas extraordinarias, mais, como digo, será a nosa capacidade de expandir os orzamentos municipais o que determine a nosa capacidade de aumentar os efectivos. Moitas grazas. Teño tamén que puntualizar neste punto varias cuestións respecto do que foron saindo por consideralas imprecisas, cando menos, non? En primeiro lugar, volves a facer unha lectura errada dos informes de intervención. Antes, no punto anterior, dicíamos que o prioritario sería pagar a débeda financeira e non a débeda comercial, agarrándonos a eses informes, como dixo. Sin embargo, agora, neste punto, unha vez que aprobamos o punto anterior, solventar as obrigas da conta 4131, o que se di é a recomendación sería pagar esas facturas e non levar a cabo suplementos de partidos, non? Entón, o que fixemos anteriormente foi, como dixen, seguir as recomendacións, e o que facemos agora co importe sobrante é mellorar as previsións, neste caso, de partidas orçamentarias hasta final de ano, non? Non vou entrar en ese tipo de comentarios anecdóticos que teñen que ver con que se referían a destacar a imaxe da alcaldía. Non merecen sequera que entre. As relacións están aí para ver cales son os gastos que se fan e poden, ademais, comparalos cos gastos que se facían en conceptos parecidos hai uns anos, non? Son incorrectas as valoracións que se fan. Comentaba na intervención o voceiro do Partido Socialista que eu mentía cando dicía que un porcentaxe moi elevado das obrigas
da conta 4131 non estarían aí en situacións normais. Non o dixen eu, o importe non é ese importe que se relataba de 300.000 euros, é bastante superior. No informe de intervención, que ademais, polo que insisten, deberno ler ben, dice o seguinte: a débeda comercial debe seguir a senda da reducción. Se ven, como expliquei, aproximadamente un 44% do saldo da conta 4131 correspóndese con gastos con crédito retido ou comprometido. O valor do gasto non executado conforme o procedimento de proposta de gasto seja ser relevante, pero aí está esa reducción mencionada. Por tanto, o 44% dese millón e pico non son 300.000 euros. Botei as contas, verá como lle sale outra cifra. E teñen razón en outras cousas, teñen razón en que superamos o límite de horas extraordinarias, e teñen razón, efectivamente, que hai que reforzar o cuadro de persoal, non? É o que estamos a facer. Poden mirar a oferta de empleo pública aprobada no ano 2024, poden mirar a oferta de empleo pública aprobada no ano 2025 e verán como cada praza que temos a través da taxa de reposición se corresponde cunha nova praza creada. Cada praza que podemos crear, creámola. Iso foi o que fixemos dende que estamos no goberno. O que non se poden olvidar son outras cousas. Por que chegamos aquí? Porque é moi fácil chegar hoxe a este pleno, chegar a estas alturas do ano 2025 e afear que a estrutura do persoal do Consello de Rianxo é incorrecta. Pero hai que lembrar datos curiosos. O Partido Socialista estuvo no goberno de Rianxo 40 dos últimos 46 anos. Entón, eu creo que algo terá que ver na falta de persoal nos distintos departamentos. Entendo que algo terá que ver, non? E comentaba, que, efectivamente, que é a Xunta de Goberno Local. Eu dixeno cando intervín. A Xunta de Goberno Local está descrito, ademais, na normativa vixente. É o órgano que asesora, presidido pola alcaldía, é o órgano que asesora a acción de goberno, non? Entón, efectivamente, a Xunta de Goberno ten unhas competencias a hora de aprobar unha serie de trámites, algúns delegados deste pleno, algúns que a normativa lle dá directamente, pero tamén ten esa labor de asistencia. Por tanto, nesa labor de asistencia, pois no marco desa xunta, entendemos que se deben abordar aqueles asuntos que entendemos oportunos. Pero tamén resulta curiosa a afirmación que vostede di a efecto deso, que eso deixa en fora de xogo ao resto dos grupos. Non é certo. Quen quedou en fora de xogo foron vostedes porque quixeron. Porque vostedes formaron parte da Xunta de Goberno Local durante varios meses. Creo que somos o único goberno, atreveríame a decir, do Estado, pero non estou seguro, pero de Galicia sí, que dentro da Xunta de Goberno Local inclúe voceiros ou inclúe voceiros que non forman parte do goberno. Nun exercicio que eu creo que é un exercicio de participación e de transparencia que non hai noutros sitios. E no marco desa participación e desa transparencia, pois recóllense propostas que entendemos que son oportunas. Vostedes estaban ali. O que pasa é que vostedes, cando lles pareceu oportuno, dimitiron, entendo que lles viña grandes esas responsabilidades de goberno e decidiron marchar e abandonar a Xunta de Goberno legítimamente, non pasa nada. Pero o que non poden agora é vir aquí a dicir no, é que nós non temos voz nin voto na Xunta de Goberno, non teñen porque non queren. Non teñen porque non queren. E, ademais, relataba tamén cando dicía, hai moitas as partidas que, efectivamente, cando se prevé no orçamento, despois quedan axustadas porque se producen ao largo do exercicio tamén moitas veces gastos importantes que é difícil prever. Hai outras veces que se axusta, como foi o caso do orçamento de 2024, comentaba a voseira, que se axusta ao céntimo para poder sacar adiante un orzamento, co que eso significa co incremento do gasto corrente que temos a día de hoxe, pero despois ao largo de exercicio xurden tamén gastos importantes. Comentaba, por exemplo, diversas reparacións que tuvemos que facer na estación depuradora, que supuxeron un importe elevado, pero que son necesarios cando nun momento determinado xurde unha avaría e hai que garantizar o funcionamento dunha instalación tan importante para todos, non? Por tanto, tamén hai que ter en conta esas situacións que, como dixen antes respecto de outras cousas, non son mala planificación, senón que son cuestións que van xurdindo e que son difíciles de prever e que unha vez que pasan, pois temos que asumir, e o que aquí propoñemos. Vamos a votar o punto. Votos a favor da proposta. Rianxo en Común, Partido Popular. Abstencións. As do BNG, votos en contra. Partido Socialista. O seguinte punto é a
ratificación da solicitude de ampliación do período de carencia do préstamo para o financiamento da rehabilitación do paso de Martelo. Como saben, con data do 29 de setembro de 2023, o Consello de Rianxo formalizaba unha operación de préstamo con a banca para o financiamento da rehabilitación do paso do Martelo, pola parte non cuberta pola subvención concedida polo Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana ao abeiro da convocatoria que rexía estes fondos para a rehabilitación de patrimonio municipal. A proposta configurouse coas seguintes condicións, fundamentalmente por un importe de 1.090.639,26 euros e cun tipo de xuro do Euribor máis 0,84%. A operación contempla un período de libre disposición e carencia de 2 anos, durante o que funcionará como unha póliza de crédito, e un segundo período de amortización do capital disposto durante unha carencia por un período de 18 anos. En data 26 de setembro de 2025 trasladábase á banca solicitude de ampliación do período de carencia un ano máis por razóns directamente relacionadas coa tramitación da subvención afecta á execución da obra, ao descoñecerse o importe exacto e definitivo da subvención segundo afirma a intervención no informe de 30 de setembro de 2025. A competencia para a adxudicación da operación correspondeulle ao Pleno por maioría absoluta, sendo preciso o acordo do mesmo órgano e co mesmo quórum para que a solicitude sexa válida xurídicamente. Por tanto, sométese a consideración do Pleno a seguinte proposta: ratificar a solicitude de alcaldía á banca para a ampliación do período de carencia un ano adicional, pasando un total de 3 anos. Abrimos, non sei se queren, un turno de intervencións. BNG. Moitas grazas. Ao noso parecer, este asunto garda moita relación cos puntos anteriores, xa que de facer unha mellor xestión da facenda do Consello poderíamos evitar a necesidade de solicitar esta carencia. Por outra parte, pedimos que se aclare explícitamente cales son as razóns directamente relacionadas coa tramitación da subvención que impiden saber o importe exacto e definitivo da subvención segundo se recolle na proposta da alcaldía. Entendemos que a razón real deste aprazamento é que non hai previsión real de crédito suficiente para amortizar esta débeda. E, ademais disto, entendemos que este ano de carencia adicional vai incrementar o gasto financeiro do Consello ao ampliar un ano máis o pago de intereses. Polo anteriormente exposto, imos votar en contra. Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. En este punto de ampliación do período de carencia vamos a votar a favor. Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Dentro do Grupo Socialista queremos lembrar que xa hai 2 anos, cuestión do 9 de setembro a nivel documental, para ser máis exactos, advertíamos que debería ser interesante a saber a minoración desta subvención porque considerábamos que podía ter consecuencias negativas, como hoxe estamos vendo. Compartimos as palabras da voceira do BNG. Quere que diga outra cousa, señor Bustelo? No? Continúe, por favor. Moitas gracias. 2 anos despois, o Pazo Martelo que siga pechado, pois creo que xa empeza a ser máis que anecdótico, pero atopámonos ante a necesidade de ampliar o período de carencia e as dudas que xera a economía municipal, señor Bustelo, pois non nos dan unha sensación positiva e nos xurden unha serie de dúbidas. É dicir, cal sería o impacto real nas contas municipais a corto plazo no caso de non aprobar esta carencia? En comisión informativa na que vostede non asiste, falábanse que aproximadamente faltarían por solicitar dese préstamo sobre 200.000 euros, na que o Concello xa fixo unha disposición, se non me engaño, de 525.000 euros, que era a parte que corresponde sin a minoración da subvención. Entendemos que se o Goberno ou o Concello tuvera unha situación económica favorable, pois podría aportar eses 200.000 euros podría aportarlos de outra forma, non? Se a economía municipal fora solvente, non? Non, señor Bustelo?
ou vamos a pagar intereses. O que queremos é que nos diga a realidade das contas municipais, porque o que nos dá a ver é que non hai claridade ao respecto. Chegamos ao límite desa carencia que vencía en setembro. Entonces, señor Bustelo, é dicir, que esperamos a bocina, esa é a boa xestión? Eu creo que non. E nos gustaría que nos indicaran un poquinho cal é a situación da Caixa Municipal para poder facer este tipo de actuacións, ou que consecuencias vai a ter a corto e a medio plazo calquera decisión que se tome hoxe aquí, tanto a favor como en contra. Moitísimas gracias. Moitas grazas. Ríos en común. Grazas, señor alcalde, nós non temos nada que engadir. Moitas grazas. Sorpréndeme tremendamente as intervencións. Eu creo que está perfectamente explicada na proposta e nos informes anexos. Pero vou volver a ler por se non me expliquei ben. É dicir, nos fai un par de anos licitouse unha operación de préstamo cunha entidade bancaria para que a dita entidade bancaria aportara a parte non cuberta por unha subvención. Esa subvención está en trámite de xustificación. Por tanto, mentre está en trámite de xustificación, non sabemos cal vai ser a súa aportación definitiva. Como non o sabemos neste momento e o período de carencia do préstamo xa rematou, temos que solicitar un ano máis de carencia do préstamo. Nada máis. Entón, cando sepamos cal vai a subvención definitiva que lle conceden ao Consello de Rianxo, remate ese período de carencia e ou decidimos que remate ou que non remate, ou que corresponda, pero remata o período de carencia, e inicia o seguinte, que se chama período de amortización, que son 18 anos e que está fixado na operación de préstamo que se licitou fai 2 anos. Entón, non sei que outras cousas viron que a mí se me escaparan no que antes lles comentei. Non estamos nun período de amortización e non podemos estar no período de amortización porque aínda non sabemos a cantidad que nos vai a dar o Ministerio, non está a fase de xustificación rematada. Entón, a eso me refiro. Cando estemos no período de amortización, efectivamente, podemos debatir si sería deseable que o Consello tuvera eses fondos que se din, non pagar ningún tipo de intereses, pero deseable tamén sería que tuveramos disposición con fondos propios de 1.090.000 euros que no seu día se pideu e xa forrábamos pedir o préstamo no seu día. Por desear, sería deseable, pero a situación son outras. Entón, agora o que se está a falar é de ampliar o período de carencia á espera de que o Ministerio resolva, e unha vez que resolva, pois iniciamos outra fase, que é a da manter o período de carencia ou non, e iniciar a fase de amortización polo importe que corresponde. E iso é o que toca despois. Entón, eu creo que se explicou ben, en todo caso, pois aproveito o meu turno para despexar calquera dúbida que sinceramente non comprendo. En todo caso, pasamos a votar o punto, esa ratificación da solicitude de ampliación do período de carencia de préstamo para financiamento da rehabilitación do Paso de Martel. Votos a favor do punto, Rianxo en Común, Partido Popular, abstencións, votos en contra, Partido Socialista e BNG. O seguinte... O seguinte punto 10º, é a solicitude de axuda nominativa á Deputación da Coruña para a execución da obra de acondicionamento da planta baixa do Paso de Rianxiño para un novo uso como centro de día. Dende o Goberno Municipal aspiramos a que na presente legislatura, como dixemos en moitas ocasións, se lle dé a resposta a dúas vellas demandas da sociedade rianxeira en materia de servizos sociais. Por un lado, como saben, está en marcha o proxecto da Diputación da Coruña para construir unha residencia para persoas maiores. A residencia contará con 59 prazas e caracterizarase por fuxir do modelo actual apostando por un centro pequeno, integrando plenamente no municipio e basado na cogobernanza entre profesionais, persoas usuarias e familias. Do que se trata é de evitar o actual modelo hospitalario ao que estamos acostumbrados e dignificar aos usuarios e usuarias que poden desenvolverse de maneira autónoma.
En definitiva, son uns centros que buscan ser un lugar onde as persoas maiores queiran estar e onde se sintan cómodas e poidan desenvolverse ao seu gusto. Un centro que está en marcha, cuxo proxecto técnico está en marcha e cuxos traballos administrativos tamén de cesión, urbanización da parcela onde se construirá en Rianxiño están en marcha con ese traballo e diálogo continuo entre o Consello e a Diputación da Coruña. E, por outro lado, tamén ten que ver que a Diputación da Coruña pretendemos que antes do remate da presente legislatura estea en funcionamento tamén o centro de día de Rianxo. Fai uns anos xa que o Pleno aprobou por unanimidade adquirir o paso de Rianxiño para reformalo e convertilo no centro de día de Rianxo. En consecuencia, con este mandato, elaboramos o proxecto técnico para levar a cabo a reforma necesaria. Un proxecto técnico no que participaron expertos neste tipo de equipamentos, que foi supervisado tamén polos técnicos da Consellería de Política Social e que conta tamén coa necesaria autorización, dado en clave do que estamos a falar da Dirección Xeral do Patrimonio Cultural. En paralelo, estudamos as diferentes vías de financiamento posibles para acometer esta reforma necesaria. Atopamos neste camiño o posible cofinanciamento da Diputación da Coruña, a quen lle agradezo a súa disposición e o seu apoio, principalmente do propio presidente, e por iso traemos hoxe aquí esta proposta. O que se prevé, tal e como se recolle no proxecto técnico, é actuar na planta baixa da edificación anexa ao edificio histórico para dotala dos elementos precisos para un novo uso que se lle pretende, mellor dito, dar ao espacio. As actuacións dirixiránse a dotar o espacio dunha nova distribución, ampliación dos focos de iluminación, dotación das novas instalacións, carpinterías adecuadas e espazos accesibles. Así, o novo centro estará dotado dun recibidor, unha sala de espera e recepción, un despacho, unha sala polivalente para uso e atención das persoas usuarias con máis de 140 metros cadrados, unha cociña de máis de 35 metros cadrados, unha sala de rehabilitación, 2 baños accesibles, unha sala de curas, etc. Un total das distintas salas que compoñen o futuro espacio de 360 metros de superficie útil. Prevese con estas magnitudes, as magnitudes teñen que ver coas persoas usuarias, prevese, por tanto, que poida albergar nunha fase inicial, cando menos, a máis de 40 persoas. Como se recolle no proxecto, o orzamento total das reformas a acometer para darle lugar a ese espacio como centro de día ascende a 172.788 euros. Abrimos debate, BNG. Moitas grazas. Respecto a este asunto, o primeiro e principal é que entendemos que este centro de día debe ser xestionado, atendido e financiado pola Xunta. Polo mesmo, non nos consta ningún informe de que este proxecto presentado se adecue ás necesidades que a Xunta prevé para a posta en funcionamento deste futuro centro de día. Así mesmo, coñecemos casos como o do veciño Concello de Boiro, onde con fondos públicos se asumiu a rehabilitación e posta en marcha dun centro de día, polo que non entendemos a discriminación que se está a facer co Concello de Rianxo. Por todo exposto, imos apoiar esta solicitude desta subvención para avanzar por fin cara á realidade necesaria do centro de día no noso Concello, máis co reparos e observacións que expresamos. Moitas gracias. Moitas grazas, Partido Popular. Moitas gracias. Tal e como indica o punto este, solicitude de axuda nominativa para a execución de obra do futuro centro de día. Como non, o Partido Popular vai apoiar este punto do día. Moitas gracias. Moitas grazas, Partido Socialista. Grazas, señor alcalde. Bueno, un tema complicado para xestionar, porque ao final vostedes o que queren é poñer de manifesto que o que imos a votar aquí é a obra, e é verdade a situación que plantexan, pero o que nos compete é tamén saber un poquinho en que situación se vai a xestionar. É dicir, se non estaríamos ante o caso que vemos agora recentemente sobre a biblioteca municipal. É dicir, o Pazo de Rianxiño, o señor Bustelo, afirmaba vostede na exposición que se adquireu por unha situación de unanimidade en aquel pleno, pero eu creo que aquela compra foi destinada a que fora
xestionada de forma pública para que a Xunta de Galicia xestionara ese servicio. Bueno, nos sorprende un pouquiño que pase de puntillas sobre este feito o voceiro do Partido Popular, cando en campaña expresaba e manifestaba de forma rotunda e reiterada que se el gobernaba, pois evidentemente Rianxo sí que iba a ter un centro de día. Ollo, que vendo o que pasa en Ribeira, pois igual era verdad. Igual era así. O que pasa que a perspectiva, o mensaje que mandan é que quen deben estar nos concellos é o Partido Popular, e eu creo que o mensaje que temos que mandar é que quen ten que estar na Xunta non é o Partido Popular, porque alguén que usa ese tipo de actuacións non debe de ser o encargado de facer a xestión dos recursos que ao final van a destinarse aos nosos veciños e ás nosas veciñas. Vostedes o que pretenden con esta proposta é cambiarlle o apelido e substituirlo por privado. Insistimos que nós non estamos en contra da xestión privada en determinados servicios. En outros creemos que debe de ser de xestión pública. O resultado é que os veciños e veciñas van quedar expostos, igual que sucede en outros servicios, como podemos mencionar a atención temprana no Concello de Rianxo, que require de máis investimento para mellorar o servicio, e vostedes o que deciden é unha non dar información e outra incrementar os grupos de atención. Debemos tamén lembrar a xente que loitou durante 8 anos por este centro de día, a xente que aprobou aquel crédito e tamén a quen xa en 2008 decía que Rianxo necesitaba un centro de día. É importante lembralo porque o que están facendo agora é facendo un Rianxo moito máis pequeno. Entón, nos xurden dúdas que vai a pasar co resto do espacio, que vai a pasar ca xestión dese centro de día, como vai a ser o pago das cuotas, quen vai poder asistir ou non vai poder asistir. É dicir, é evidente que falamos da compra, é evidente que falamos da obra, pero o interesante, señor Bustelo, é a xestión, é o servicio. Nos vemos sorprendidos cada vez que vostede publica máis obras. Oxalá vexamos un día na súa páxina máis servicios, non máis obras, máis servicios, señor Bustelo. Esta situación, lonxe de amosar un proxecto integral e coherente co uso do espacio, xenera-nos dúdas do que, como comentamos antes, que vai a pasar co resto do espacio. E non nos vale eso que nos decían en comisión informativa de iremos vendo. Que pena que non quixeran crear aquela comisión de seguimento, señor Bustelo. Propuxemos unha comisión de seguimento xa non no último pleno, senón con carácter retroactivo, que en 2024 xa falamos desta situación de generar comisións de seguimento para poder abordar outro tipo de situación sobre o centro de día. Pena que non escoitara as propostas, pena que non valore outro tipo de xestión e, como xa afirmou a concelleira de Servicios Sociais, o centro vai claramente a un servicio privado. Espero que non se volva a ensañar con nós por enésima vez seguida neste pleno. O noso traballo é expoñerlle a vostede o que entendemos que debe ser este servicio, e vostede o que pretende é ensañarse de forma continua co voceiro do Partido Socialista e co noso grupo municipal, cando tamén hai outras corporacións que están dicindo exactamente o mismo. O noso voto, evidentemente, non vai ser favorable, porque consideramos que se deben explorar outro tipo de situacións. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas. Rianxo en Común. Grazas, señor alcalde. Como saben, existe a necesidade de dotar a Rianxo dun centro de día, demanda que, ademais, como xa se comentou anteriormente, ven de moitos anos atrás. Hoxe traemos para aprobar nesta sesión plenaria o proxecto para o acondicionamento da planta baixa do Pazo de Rianxiño para destinalo a este fin. Un proxecto que contou co asesoramento de persoal técnico especializado na materia e incluso conta co visto e prace dos arquitectos dependentes da Consellería de Política Social da Xunta de Galicia. Ademais, vimos de recibir recentemente a autorización necesaria da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural para a execución destas obras. A vez que traballábamos de forma coordinada para a elaboración deste proxecto,
buscamos diferentes maneiras de sufragar o montante total de 172.788 euros que supón esta obra. É aquí onde se nos presenta a posibilidade de cofinanciar este proxecto coa Deputación da Coruña a través dunha subvención nominativa na cal esta administración aporta o 80% do total, mentres que o Concello de Rianxo asume o 20% restante. Estamos falando de que a Deputación da Coruña achegaría 138.230,40 euros, mentres que o Concello de Rianxo asumiría os 34.557,60 euros restantes. Hoxe non cabe entrar en debate sobre a futura xestión do servicio, pois non é o fin da proposta, como tampouco foi cando se adquireu o Pazo por máis de 1,5 millón de euros. Evidentemente, que está moi equivocado, señor Rial, este goberno aposta porque sexa un servicio público e de calidade. De feito, traballamos e seguiremos traballando para que iso sexa unha realidade. E a poder ser antes do fin desta mesma legislatura, como anteriormente indicaba o propio alcalde. Pero para que isto sexa así, consideramos que debemos dar os pasos necesarios, que non son outros que os acordos que se propoñen nesta proposta. Grazas. Moitas grazas. Teño que... Comenta, non? Que comentaba o voceiro do Partido Socialista. Espero que non se ensañe. A verdade que non me extraña que o espere, pero a verdade que non me deixa máis remedio que señalar de un par de cousas. Eu que máis quixera que non ter que facelo, non? Porque é sorprendente, xa comentaba anteriormente, xa sorprende que nun punto anterior se diga estamos de acordo con todo, pero vámoslo votar en contra. Ahora, eu creo que aquí, dos que aquí estamos, nadie está en contra que Rianxo teña un centro de día. Supoño que nadie está en contra. Pero vamos votar en contra de pedir ao financiamento para levar a cabo unhas obras que están nun proxecto que xa teñen todos os permisos para poder levar a cabo. Entonces, permítame que me chame... Señor Bustelo, o Partido Socialista non dixo que votaba en contra, dixo que non iba a apoiar esta proposta. Non minta. Por rectificar, ten razón. Eu entendo que todos os que estamos aquí estamos a favor de apoiar un centro de día para Rianxo, pero hai grupos que, polo que sea, din eu non vou apoiar esta solicitud de... Non minta. O Partido Socialista quere un centro de día para Rianxo. Non minta. Xustifica o que queira vostede, pero non nos interpele. Vostede xustifique e fa o que lle dé gana, pero non diga que nós imos votar en contra e non diga que o Partido Socialista non quere un centro de día para Rianxo, porque sí que o quere. O que diferimos é na forma. Xa que fala da forma, recordo que cando falo eu non me pode interrumpir, e unha vez que falo eu, pechas o debate. Por tanto, teña respeto polo pleno, aguante o seu turno de palabra e deixeme manter a miña exposición. Como dicía, é sorprendente, en todo caso, cada un vota o que lle parece oportuno. En ningunha parte do expediente que hoxe traemos a este pleno se fala da privatización do servicio. En ningunha parte do expediente se fala deso. En ningunha parte. E como señalaba a voceira do grupo do goberno, que saian hoxe aquí, poden sair legítimamente, pero chama a atención que saian hoxe aquí preguntas sobre futuribles de cotas de non sei que, cando se gastou 1,5 millón de euros para adquirir o inmoble, ninguén se planteou esas cousas. Díxose, vámoslo comprar, despois xa miraremos como gestionamos, como arreglamos, de entrada vámoslo comprar, e a partir de aí xa salirán os debates. Hoxe saen eses debates cando o que facemos é iniciar o trámite para adecuar o espacio con esa finalidade. Por tanto, é chamativo, non? Nós o que queremos é, efectivamente, que haxa máis servicios. Queremos que haxa máis obras e máis que haxa máis servicios. Pero para que haxa máis servicios, primeiro hai que adecuar os espacios para esa finalidade. Cando se buscan as fórmulas desa adecuación e as se atopan, pois o que facemos é darlle para diante. De feito, fíxese, comentaba vostede que botan falta máis servicios. Sin salir desta área, xa mencionaba anteriormente, desde que estamos aquí, creamos o servicio de atención temperá que antes non había, creamos tamén o centro ocupacional para persoas con deterioro cognitivo, que tampouco había en legislaturas pasadas. Foron creacións, novos servicios no ámbito de servicios sociales deste goberno. E outro vai ser o centro de día.
máis pronto que a tarde vai ser o centro de día. Para iso fixamos ese proxecto, para iso buscamos liñas de financiamento. A liña de financiamento prioritaria non era esta que hoxe traemos aquí. Por suposto que non era esta que hoxe traemos aquí. Pero facendo traballo, buscando distintas vías de financiamento, pois atopamos esta vía, porque, bueno, neste caso, das a fortuna que na Diputación de Coruña si hai xente coa que se pode dialogar, coa que se pode falar, e, por tanto, chegar a este tipo de acordos tan beneficiosos para Rianxo. E como lle digo, nós imos seguir traballando, imos habilitar ese espacio para o centro de día e a partir de aí seguiremos traballando tamén para esa outra parte que ten que ver coa súa xestión e da que debatiremos moito. O que pasa é que se primeiro non facemos as reformas xa non hai nada do que debatir. Entón, bueno, pois, eso é o que vamos votar e o que vamos facer. Votamos o punto, votos a favor, Rianxo en Común, Partido Popular e BNG, abstencións, Partido Socialista. O seguinte punto, o punto 11º, é a aprobación definitiva do regulamento de atención temperá. Ten a palabra a conselleira de Política Social. Grazas, señor alcalde. Para poñernos en contexto, en outubro do 2024, o Concello de Rianxo recibiu unha subvención polo importe de 290.064,24 euros da Consellería de Política Social e Igualdade, cofinanciada pola Unión Europea para a posta en funcionamento dun servicio de atención temperá. Este é un servicio dirixido á poboación infantil de 0 a 6 anos, ás súas familias e ao seu entorno máis próximo, que ten como obxectivo principal darlle resposta ás necesidades transitorias ou permanentes que presentan os nenos e nenas con trastornos do desenvolvemento ou en risco de padecelos coa finalidade de facilitar o desenvolvemento da súa autonomía persoal. En novembro do ano pasado, neste mesmo Salón de Plenos, aprobouse inicialmente unha proposta de regulamento do funcionamento do Servicio de Atención Temperá do Concello de Rianxo. Tras someterse á consulta pública, presentáronse unha serie de alegacións que este Goberno propuxo desestimar ao entender que redundaban sobre cuestións xa tratadas no regulamento xa aprobado. Porén, a proposta non foi apoiada e, por tanto, o regulamento quedou sen aprobar definitivamente. A pesar diso, contamos cun servicio que se está prestando que, ao longo do ano pasado, gustaríame recalcar algúns datos. Segundo o censo de persoas con discapacidade en Galicia do 2023, 242.784 persoas foron catalogadas cunha discapacidade igual ou superior ao 33%, das 347.816 sometidas a valoración. No Concello de Rianxo hai 1.289 persoas con discapacidade. A porcentaxe sobre a poboación total é superior á media galega, cun 6,88% no caso das mulleres e un 5,0% nos homes. En 2023, a discapacidade física foi a máis común en Galicia, cun 53,73%, seguida da mental, sensorial e intelectual. En Rianxo, a distribución é semellante sen casos de enfermidades raras. O 13,31% das persoas con discapacidade igual ou superior ao 33% en Galicia teñen recoñecida dependencia. Só o 1,02% das persoas con discapacidade teñen entre 0 e 6 anos. En Rianxo, esta cifra é do 1,7% debido a que moitos diagnósticos se fan despois desa idade. Durante o curso 2024-2025 atendéronse un total de 59 menores, dos cales 40 foron varóns e 19 mulleres no noso servicio de atención temperá. En relación á distribución por idades, a maior concentración de atención dáse nos nenos de 6 anos, un 21,2%, seguida dos de 3 e 5 anos, un 17,3% cada un.
A distribución por idades evidencia que unha parte importante das derivacións se producen a partir dos 3 anos, o que pon de manifesto a necesidade de reforzar a detección precoz e a intervención temperá nos primeiros anos de vida. Segundo os datos poblacionais actuais de Rianxo, na franxa de idade de 0 a 6 anos hai censados un total de 401 menores, 223 nenos e 178 nenas. Si consideramos que o Servicio de Atención Temperá atendeu a 50 menores durante o curso 2024-2025, a porcentaxe de cobertura respecto á poboación estimada é do 14,71%. Cabe destacar que de todas as atencións que se levaron a cabo no servicio, cabe destacar que hai unha elevada prevalencia dos casos que son diagnosticados con trastorno do espectro autista e trastornos da linguaxe. É un dato que reflicte que a maioría das intervencións realizadas están vinculadas a alteracións da comunicación, a linguaxe e a interacción social, áreas que constitúen os principais motivos da derivación a este servicio. Esta elevada proporción pon de manifesto a necesidade de reforzar os recursos humanos e materiais, así como a importancia da detección e intervención precoz para favorecer o desenvolvemento integral dos menores. Tras finalizar o curso 2024-2025, elaborouse un informe DAFO determinando que a liña a seguir de cara á actuación neste próximo curso escolar que xa se iniciou é que debemos manter máis reunións cos centros educativos da zona, facer unha maior difusión da unidade e formación aos axentes locais da zona, a implementación de proxectos de innovación educativa, un maior uso dos espazos exteriores á unidade, como pode ser o xardín co que conta o Pazo aos seus arredores, e a incorporación de festividades populares, como pode ser o Nadal ou o Entroido. Esta entidade réxese por normas de calidade que certifican a fiabilidade e a validez do traballo e, por tanto, avaliamos o papel da coordinadora polos terapeutas, o dos traballadores polos seus superiores, a satisfacción das familias e as melloras ás sociedades desde que existe este servicio. Polo tanto, no día de hoxe, presentamos unha nova proposta de regulamento estimando total ou parcialmente algunhas das alegacións formuladas no seu día. O texto resultante é un regulamento que ven a seguir, como non podía ser de outra maneira, o xa establecido na normativa que rexe este tipo de servizos e busca acadar ese consenso necesario para a súa aprobación definitiva. Como digo, incorporando propostas como a creación desa comisión de seguimento do servicio integrada por todos os grupos aquí presentes. Agardamos, por tanto, contar co apoio do Pleno para seguir avanzando na consolidade deste servicio tan necesario. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra Benejá. Moitas grazas. En primeiro lugar, queremos reiterar novamente a nosa postura respecto a este asunto, que é a de non optar pola privatización dos servizos municipais, vía pola que se optou neste caso e no caso do servizo que dá atención a persoas con deterioro cognitivo. É dicir, os dous servizos de nova implantación dos que se jaba o grupo de goberno seguiron o camiño da privatización, o que nos fala das probables características dos futuros servizos que se poidan implantar no Consello durante o seu mandato. Ademais, entendemos razoable e enriquecedora algunhas das propostas realizadas polo Grupo Socialista de Rianxo nas súas emendas, en especial aquela que fala da creación dunha comisión de seguimento do servizo. Pedimos tamén aclaracións sobre o informe remitido por Secretaría o 20 de novembro de 2024, onde se advirte da necesidade da presentación de dous informes.
un informe sobre a inexistencia de duplicidades de execución do servizo no Consello e o informe sobre a sustentabilidade do Consello para asumir novas competencias. Descoñecemos a existencia destes informes e pedimos se nos aclare se existen ou non. Igualmente, por todas as razóns anteditas, non podemos apoiar esta proposta de regulamento. Moitas grazas. Partido Popular. Moitas gracias. Con respecto a este punto do regulamento de atención temperá, volvo a vir a pleno novamente a aprobación deste regulamento. Vemos que se está incorporando alegacións que presentadas por outros grupos e, bueno, pola nosa parte vemos adecuado a súa aprobación. Moitas gracias. Moitas grazas, Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. En todo caso, gustaríanos saber si houve máis alegacións presentadas, como menciona ahora o Partido Popular, que se houver máis alegacións presentadas, que tuéramos constancia, que se nos remitiran esas alegacións para poder contrastar cales se tuveron en contra e cales non. Quere que yo comente? Non fai falta no pleno, con que nos envíe un... No, as alegacións, quero dicir, non houve máis período de alegacións que o que houve a finais do ano 2024. É que como o voceiro do Partido Popular dixo que presentarán alegacións, entón non sei a que se refiere. Bueno, non entran en debate, por favor, refírome que o período o procedimento foi a aprobación inicial, a apertura do período de exposición pública, aí houve unhas alegacións e non houve máis exposicións públicas, por tanto non houve máis alegacións que esas que no seu día xa foron obxecto de debate, que agora tamén, pues, que se me comentaba, algún se incorpora. Igual a terminología era aportación, non sei, igual me equivoquei outra vez. Mira, a cuestión é a seguinte, señor Bustelo. Esta situación que íbamos a aprobar hoxe podías haber feito perfectamente en outubro de 2024. Hai un ano. En aquel momento o Partido Socialista reiterou de forma clara que iba a presentar alegacións ao regulamento na súa aprobación inicial, porque había unha serie de carencias e que, bueno, non protexía as familias ca intensidade pois que nós entendemos que ese servicio o debe de facer. Vostedes denegaron todas as enmendas propostas e despois ahora temos que ver que parte desas enmendas se tuveron en conta en parte, o cual, señor Bustelo, nos agrada, de verdad nos agrada. O que non nos gusta tanto, señor Bustelo, é que vostede nos envíe un email e que o Partido Socialista faga o seu traballo, aporte propostas a ese documento inicial que vostede nos envía. O Partido Socialista fai o seu traballo, cede tamén en parte a situacións que nós expoñíamos nun principio, e o 9 de setembro de 2025 o Partido Socialista lle envía ao alcalde cal é a nosa proposta, remarcando en azul, proposta que foi enviada aos grupos, remarcando en azul cal eran esas melloras que nos entendíamos no documento inicial. Señor Bustelo, desde o 9 de abril hasta hoxe non tuvemos resposta. Pode mirarnos, señor Bustelo. Non tuvemos resposta. Vostede realmente que é o que lle pide ao Partido Socialista? Traballo, aportámolo. Diálogo, aportámolo. Senón, recórdelle aos concelleiros que ora atacan de forma continua este voceiro que están cobrando gracias ao Partido Socialista, porque sempre recordan as cousas malas, pero esas cousas que son de interés para eles non fai. Entendo que sea a política que vos credes, pero nós non, señor Bustelo. Non queremos confrontación en ningún momento. Dicimos as cousas como as sentimos, da forma que as sentimos, pero sobre todo o que necesitamos son respostas. E vostede non a está dando. Entonces, díganos como temos que afrontar esta situación cando a día de hoxe non sabemos se as propostas son tidas en conta ou non. Entendemos que non, evidentemente, porque non están incluídas. Pero entonces, para que nos manda o documento para que traballemos? Para que non lo envía? Porque si non nos enviara nada, isto pudiese facer en maio, en junio, en julio, en agosto, en septiembre. Entonces, non entendemos esta situación. De verdad que é extraordinariamente sorprendente.
A proposta que lle propoñíamos, señor Bustelo, iba na mellora da transparencia, da participación, do control político, porque sí que aparece mencionada aí unha comisión de seguimento, pero que esa non é a proposta que nos queremos, porque esa comisión de seguimento simplemente é papel mollado. Non hai control político ningún. E, ojo, nós non queremos o control sobre o servicio. Nós queremos estar informados de certas cousas, non só dese servicio, sino de todos os servicios municipales. E reiteramos que esta situación xa expuxemos cando foi da solicitude de asistencia aos consellos escolares de cada centro, que nós queremos escoitar solo, non queremos participar, pero deixarnos escoitar para poder estar informados e poder aportar. Falábamos de igualdade, falábamos de garantía xurídica. Son unha serie de situacións que non sabemos por que non se teñen en conta. Quitáronnos a palabra da boca. É dicir, defender os servicios públicos, e non estamos en contra, reitero, dos servicios privados, ni moito menos, pero que non podemos decir, apostamos por servicios públicos e reducimos a escola de memoria municipal. Aportamos servicios privados e lle pagamos ese servicio á empresa que xestiona os talleres de memoria con unha subvención. Xo dixemos no seu momento e non vamos a reiterar esa situación. Non participamos desas cousas. Bueno, só hai que ver a redacción daquel post e aí está reflexado, non inventamos absolutamente nada. O que pasa é que vemos que hai unha falta de resposta política na xestión dos servicios. Mira, como se encontraría? Non, xa lle vou dicir eu. Vostede, cando estaba na oposición e cando o grupo de goberno non lle daba a información, vostede queixábase, insistía, volvía a queixarse. Está actuando vostede con rencor, señor Bustelo? Porque desde o 4 do 4, solicitamos reunión coa empresa xestora do servicio a concelleira de Servicios Sociales e de ser estimado polo Concello a técnica responsable do contrato. Solicitamos o número de usuarios e usuarias do servicio. Solicitamos as copias dos reparos de secretaría a este servicio. Non o temos. E xa van en dous informes distintos. Hai 2 informes negativos da secretaría. Solicitamos os contratos menores asociados a este servicio, que empezou, anda que vostede diga outubro, empezou en setembro. E non falamos dos procesos de protección de datos. Vamos a obviarse a iso para non ir tan atrás. E queríamos saber o estado do regulamento. A sorpresa, como se sinte, de verdade, con sinceridade, señor Bustelo, como se sentiría un grupo municipal que chegara o outro día á comisión informativa e esa información que nos pedimos hai 5 meses ya escoitamos á concelleira? Evidentemente, seguramente, o informe que dou non estuera elaborado, pero os datos que lle pedimos non son datos que lle supoñen un traballo excesivo aos departamentos. Son datos que se poden dar de forma sinxela, se hai vontade de facelo. Pero, ollo, que este dato xa lle pedimos o 10 do 1. É dicir, o de abril foi a reiteración da solicitud do 10 do 1 do 2025. Hai un ano. Entonces, comprenderán que a sensación que temos é que vostedes, queren pasar de puntilla sobre certas cousas e non protexen de verdade os servicios públicos, non os protexen, señor Bustelo. Mira, gustaríanos que nos aclararas se no regulamento aparecen os períodos de cierre. Porque vostedes cerraron o servicio en agosto. En aquela exposición vostedes, eu solo me gustaría que lle falaran ás familias e lle deran algunha alternativa. Evidentemente, o grupo de goberno vai dicir que non cerrou, pero os que fomos ver, mirar se o servicio estaba aberto ou non no mes de agosto, podemos corroborar certas situacións que se deron. E máis nos dicimos nós, entiendo certas familias tamén, non é cuestión dese buenismo sobre esta situación. É dicir, os mensajes a veces hai que cuidalos. E non tomen a mal, señor Bustelo, non nos reprenda por o que estamos dicindo, porque é absolutamente a verdade. Defendan o servicio. E se o servicio requiere importe municipal, fagan o posible para conseguilo. O que non pode ser é que teñamos unha subvención que se consiga de novo un servicio porque hai unha empresa que o solicita
E resulta que estamos, en vez de aportar financiación ao servicio, o que estamos é axustando porque a subvención é esa. Oye, déanos os datos dos grupos, déanos un informe, permítenos esa reunión ca empresa, co resto dos grupos. Cal é o problema? Si todo funciona tan ben e todos queremos que funcione ben, cal é o problema? Por que non se dá? E depois é chamativo, é dicir, que pasa ca licitación? O contrato vence, creo que en outubro, o 31 de outubro do 26, creo que é. Non sei se outubro ou novembro. Finaliza. Que vai a pasar despois? Iremos vendo. Non podemos apoiar esta proposta por moitos motivos, por todos o que expuxemos, pero sobre todo por unha auténtica falta de resposta, porque é injustificable, señor Bustelo. Non se pode justificar que vostede lle mande unha proposta a un grupo para que modifique e faga as súas aportacións e resulta que nin o avisa, nin lle comunica. Moitas gracias. Moitas grazas. Pasamos a votar o punto. Votos a favor. Reacción Común, Partido Popular. Abstencións. Partido Socialista e BNG. Ben chegados a este punto, son as 10, falta máis ou menos media orden do día por completar. Vamos ter un receso de 5 minutiños.
Ben, retomamos entón a sesión. Retomamos a sesión, sí. Auséntase a conselleira Olalla por acompañamento dun familiar hospitalizado no resto da sesión. O seguinte punto da orde do día é o punto 12º relativo á creación da Comisión de Estudo do Ciclo Integral da Auga. Como saben, tal como se recolle na proposta, con data de 21/9/2017 asinouse un convenio de colaboración entre a entidade pública e empresarial Augas de Galicia e o Consello de Rianxo para a execución de actuacións de mellora dos sistemas de saneamento e depuración na ría de Arousa, aglomeración en Rianxo, cofinanciada pola Unión Europea a través do Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional nun 80% no marco do Programa Operativo FEDER Galicia 2014-2020 por un importe de 14.325.306 euros. No marco do antedito convenio, Augas de Galicia levou a cabo as actuacións denominadas colector, interceptor e tanque de tormentas en Rianxo e a ampliación da edar de Rianxo. Asemade, no marco do convenio citado, o Consello de Rianxo comprometeuse a asumir a titularidade das instalacións, así como a súa explotación, conservación e mantemento. Con data de 26 de xaneiro de 2023, por resolución da Alcaldía, adxudicóuselle á empresa GESECO Augas S.A. a explotación, conservación e mantemento da edar de Rianxo por un importe mensual de 27.413,7 euros, é dicir, 328.956,84 euros anuais. Xa naquela altura estaba en vigor a Lei 1/2022 do 12 de xullo de mellora da xestión do ciclo integral da auga. Esta prevé, no seu artigo 22, a posibilidade de que as entidades locais insten voluntariamente a xestión autonómica das infraestructuras de abastecemento, saneamento ou depuración que formen parte do ciclo integral da auga. De ser o caso, a xestión das infraestructuras e a prestación dos servicios serán realizadas logo da tramitación do procedimento correspondente por parte de Augas de Galicia, quen actuará como entidade pública prestadora de servicios, articulándose o alcance desta xestión no que se refire aos aspectos técnicos, administrativos e financeiros a través da suscripción de convenios de colaboración coas administracións públicas implicadas. Cabe recordar tamén, xunto co anteriormente exposto, que o Consello de Rianxo presta actualmente os servicios municipais de suministro de auga potable a domicilio e saneamento mediante a xestión indirecta. Con data de 1 de xullo do ano 1996, o Consello de Rianxo e a Coages Promoción Técnica e Financiera de Abastecementos de Auga S.A., hoxe Viaco S.A., formalizaron o contrato de concesión administrativa para a explotación dos servicios de abastecemento de auga e saneamento por un período inicial de 20 anos. Con data de 29 de xuño do ano 2016, o Pleno da Corporación do Consello de Rianxo aprobou unha prórroga do dito contrato ata o 30 de xuño do ano 2017. Cabe ademais ter en conta que as diputacións provinciais teñen a potestade da asistencia e cooperación xurídica, económica e técnica aos municipios, así como a coordinación do servicio de abastecemento de auga potable a domicilio, evacuación e tratamento de augas residuais. Temos en conta tamén, por suposto, o disposto no decreto 12 de xuño do ano 1955 que ten que ver co regulamento de servicios das corporacións locais. En base a todo o que veño de relatar, o que se somete á consideración do Pleno, e de ser o caso a súa aprobación, é a creación dunha comisión de estudo do ciclo integral da auga coa finalidade de encausar a decisión que implica a elección da forma de xestionar o futuro o servicio, particularmente o que atinxe a xestión da edar, de acordo coas posibilidades contempladas na normativa vixente. En segundo lugar, o que se propón é nomear e constituir unha comisión de estudo integrada por un conselleiro de cada grupo e polos técnicos de intervención municipal, tesourería municipal e urbanismo, arquitecta municipal. En no seu caso, os técnicos que nomee a Deputación da Coruña, enxeñeiros ou especialistas na materia. A presidencia da comisión corresponderálle ao alcalde e a secretaría da comisión corresponderálle á secretaria da corporación. En terceiro lugar, o que se propón é solicitar á Deputación de Coruña que nomee 2 técnicos para formar parte desta comisión en aras aos principios de asistencia e cooperación xurídica, económica e técnica, así como a competencia na coordinación do servicio de abastecemento de auga potable a domicilio e evacuación e tratamento de aguas residuais.
abrimos un turno de debate. Despois, en todo caso, se teñen algunha dúda ou cuestión que plantear, abordos nunha futura intervención. Benejá. Bueno, moi boas tardes, noites a todos e todas. Darlle a benvidas ao compañeiro e á compañeira de Corporación do Partido Socialista. Dende o BNG entendemos que é necesario comezar ou seguir tomando decisións para avanzar na xestión do ciclo integral da auga. Por a nosa parte, hai unha colaboración absoluta para avanzar nesta cuestión. Pero non imos agochar a nosa preocupación ante o feito de que esta comisión poida ser unha mera cortina de fume. O alcalde anunciou publicamente que xa realizou xestións coa Xunta, da que esta corporación non ten ningún tipo de coñecemento. Resulta tamén chamativo que, malia seren requeridos en varias ocasións, non se aportasen aínda os informes previos correspondentes. Estamos ante unha situación que compre xestionar con responsabilidade e tamén con visión de futuro para o noso Concello. Por iso, dende o BNG, imos participar na comisión co obxectivo de garantir transparencia, rigor e defensa do interese público. Moito grazas, Partido Popular. Moitas gracias. Con respecto a este punto, si é certo que o ciclo integral da auga neste Concello, é unha problemática que se leva arrastrando desde moito tempo. A xestión a parte de potables con contratos que xa está en vigor, pero que foron ampliados, e a parte da xestión de residuais, que temos unha edar nova, pero que tamén está un contrato con coste altísimo e que supón un desembolso moi grande para as arcas municipais. É certo que hai que afondar nesta problemática que temos, nesta prestación de servicios que temos que dar aos cidadáns, e que hai que analizar realmente, estudialo con detalle e ver realmente como ou cal sería a mellor xestión posible, e que a idea principal de que redunda nos usuarios e que o importe sea menor. Hai que ter como ideas claras ao mellor servicio posible e ao menor coste. Hai que analizar todas as variables e ver realmente o que interesa para este Concello. Moitas gracias. Moitas grazas, Partido Socialista. Grazas, señor alcalde. Seguimos na liña anterior. Busco de forma exacta. Solicitude, escoite a data, señor Bustelo. Solicitude de información 16/9/2024. Copia dos informes da empresa que xestiona o servicio de saneamento e abastecemento e o estado da rede, en como se encontra. O estudio actualizado sobre o estado actual da rede de abastecemento. Informe da situación contractual, así como dos informes sobre a compensación económica ou non, que lle correspondería asumir o Concello ou non. Informe municipal sobre a xustificación de anular o pago do incremento do IPC á empresa Viacua, cando nos últimos anos se viña facendo esta aportación. Pero, sorpresa para nós en este punto, cando nos expedientes que acabamos de aprobar aparece que o Concello de Rianxo lle vai a pagar en 2025 lle vai a pagar a Viacua os conceptos de 2024. E o informe municipal sobre a cuantía estimada sobre a débeda en 2024. Bueno, estas eran as cuestións que preguntábamos e a día de hoxe tampouco temos resposta. Mais alá deso. Señor Bustelo, no pleno anterior, o Partido Socialista pide crear unha comisión de seguimento para debatir o funcionamento do centro de día e vostedes e o Partido Popular votan en contra. O Partido Socialista leva intentando crear comisións de seguimento de forma continua sobre outros moitos servicios municipais e Rianxo en Común e Julián Bustelo votan en contra. Pero resulta que agora, cando hai que decidir sobre un servicio que posiblemente leve un incremento ou modificación das tasas ou impostos aos veciños, porque a modificación do servicio levará a modificación seguramente do que pagan os veciños por o servicio. Aí sí
Aí aparece, vamos a generar unha comisión de seguimento para decidir que tipo de servicio temos que ofrecer á veciñanza. Non sabemos en que situación está a EDAR. Non sabemos como van as negociacións con Augas de Galicia ou con Portos, tal e como vostede exponían. Portos de Galicia e o Ayuntamiento de Rianxo regularán en un convenio la gestión de la depuradora municipal. Non sabemos se Augas de Galicia vai cobrar algo por asumir a xestión ou aplicar algún canon sobre esa xestión, nin quen asumirá os custos. En definitiva, non temos información suficiente como para valorar se temos que entrar en esa comisión de decisión, porque non é unha comisión informativa, é unha comisión que seguramente leva asociado a unha decisión e a unha exposición de quen participe en esa decisión, porque quen vai tomar a decisión de modificar o futuro servicio será o que se determine en esa comisión de seguimento. Dá a sensación que non sei, como se quixéramos ir un pouquiño máis lento do que deberíamos. Nós non estamos en contra de formar parte das comisións de seguimento, que non estamos, e non faga depois o chascarrido de que vamos a votar en contra sobre este aspecto. Outra cousa son comisións de decisión. O Partido Socialista non está gobernando. Nós podemos aportar a nosa proposta nunha comisión de seguimento, nunha comisión para informar, pero non para tomar unha decisión sobre o futuro, sobre a futura xestión do servicio de saneamento e abastecemento. Solo un dato, señor Bustelo. Mira, vostedes no seu punto 9 do programa Servicios Públicos de Calidade e Ben Xestionados, na medida 73 dese programa, que non sabemos onde está, pero tuvemos a suerte de poder facer unha copia cando estaba en activo. Entón, pon que na medida 73 pon reactivaremos proceso de remunicipalización do servicio de abastecemento de agua e saneamento paralizado no ano 2017. Señor Bustelo, vostedes teñen claro que o servicio ten que ser remunicipalizado. Por que queren facer unha comisión de seguimento se vostedes xa teñen claro cal é o modelo que teñen que aplicar? Porque o puxeron, foi co programa que vostedes se presentaron ás eleccións municipais. Entón, entendemos que vostedes teñen que defender ese punto. Nós non queremos participar nunha comisión de decisión. Insisto, aclárenos en que vai a consistir exactamente esa comisión, se vai levar asociada a decisión económica sobre os modelos que se decidan e, sobre todo, en que punto está a xestión da EDAR, do tanque de tormentas e do contrato da empresa actual que leva o servicio de saneamento e abastecemento. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas. Reacción común. Nós non temos nada que engadir. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Eu vou tratar de aclarar. Efectivamente vou tratar de aclarar, pero tamén hai que intentar conocer a normativa que regula este pleno, e máis que regula outras cousas, algunha dela para facilitar o traballo está citada na exposición de motivos. Non existen comisións de decisión. A normativa vixente contempla dous tipos de comisións. Unhas que son as comisións informativas, ou entendo que son as que vostedes se refire como comisións de seguimento, que son aquelas, hai unhas poucas, antes mencionei as que temos aquí, a efectos da participación dos novos conselleiros nelas. E hai outro tipo de comisións, que son as comisións de estudo. Non hai máis, non hai de decisión ni ninguna outra cosa. As comisións de estudo, o nombre é bastante orientativo, teñen como finalidade estudar como se prestan os servicios naqueles momentos nos que se vai abordar a prestación dun servicio. E, ademais, está aí recollido no regulamento que antes citaba. Entón, cando se constituye unha comisión de estudo sobre como se vai prestar un servicio, a finalidade que ten é recabar a información técnica suficiente e emitir unha memoria que vai ilustrar, ou non, a decisión que despois o pleno vai tomar. Non é unha comisión de decisión, non é unha comisión de nada. É unha comisión que vai ter o encargo de estudar como é a mellor forma para o Consello, a todos os efectos, por iso hai eses técnicos aí previstos, cal é a mellor forma para o Consello de Rianxo de prestar un servicio. Esa memoria que remata ese período de estudo, elévase ao pleno, e en base a esa memoria o pleno toma decisións. Pode vostede tamén dimitir do pleno, e se a forse tomar decisións no pleno, pero
a cuestión da comisión é esa, estudar para decidir. E, ademais, as comisións de estudo non se poden crear cando a nós nos apeteza. As comisións de estudo créanse cando o que se vai dirimir é a prestación dun servicio. Neste caso, o servicio que ten que ver coa EDAR. De feito, tampouco non estamos inventando a pólvora. Eu reconozo. Unha comisión de seguimento da prestación do servicio de abastecemento e saneamento creouse no ano 2016 cando rematou o contrato. Entón, daquela o goberno propuxo a creación dunha comisión de estudo para ver que pasaba co contrato. E no marco dese estudo elaborouse un estudio que está nos arquivos municipales e que conclúe unha serie de cuestións. O que pasa que sobre ese estudio non se fixo máis nada. Entón, agora, repito por segunda vez, o público non pode intervir. A próxima vez que interveñan, vou pedir que teñen que abandonar o salón, vale? Entón, as comisións de estudio teñen esa finalidade. E, non sei o que estaba dicindo. En todo caso, o que agora estamos a dirimir, que ademais como se induce da exposición de motivos e como vimos falando en numerosos plenos, non ten tanto que ver co servicio en términos xerais, que por suposto que tamén, unha vez que estamos nunha comisión, pois para eso está, para falar e para debatir e estudiar o que faga falta, senón que ten que ver con unha cuestión moi particular, que é como prestamos, como atendemos a xestión da EDAR. A xestión da EDAR, neste momento, supón un enorme persuíso para as arcas municipais. Mencionaba antes a cifra dos 328.000 euros anuais que este Consello ten que afrontar desde o 1 de xaneiro de 2023. Unha cifra que antes non condicionaba as arcas municipais e que dende fai 2 anos sí o fai. Entón, é urxente para nós buscar solución a esta situación. Por outro lado, efectivamente, existe nas previsións da Lei de Mellora da Xestión do Ciclo de Auga, no seu artículo 22, a posibilidade de instar, neste caso, a Augas de Galicia, a que asuma a xestión. Ben, o que fixen hasta agora foi manter as conversas que estimei oportunas con Augas de Galicia precisamente para estudar estas posibilidades, para falar destas posibilidades. Eu sei que vou instar unha administración a facer algo que non quere a forro traballo. Por tanto, o que se fixo foi manter unha serie de conversas para analizar que posibilidades hai de que esa previsión dese artículo 22 se chegue a materializar. Bueno, foi do que se estuvo falando. Con todo, como tamén se di na exposición de motivos, o que ilustrará esa, chamémoslle colaboración, será un convenio que ten que definir unha serie de cláusulas, algunhas incorporando cuestións que a lei xa prevé e polas que preguntaba, e outras que quizás non. Entón, ese convenio que en algún momento se nos propoñerá, pois será algo que esta comisión de estudo, como o seu nome indica, terá que estudiar para dilucidar se a proposta que se fai é interesante, non é interesante, mellora a situación que temos, non a mellora en absoluto, ou olvidámonos desta previsión que recolle a normativa vixente e estudiamos outras de prestación do servicio, que hai outras. Prestación directa, prestación indirecta, como hasta ahora, pero coa renovación da contratación, etc. Pero, como estas opcións que hai, pois teñen que ser estudadas, teñen que ser informadas polos técnicos competentes, pois o que se propón é crear esa comisión de estudio. Un pouco máis, neste punto no que estamos. Entón, entendemos que o prudente neste momento é dar este paso. Cando teñamos os documentos ou algunha proposta que motive a toma de decisión, estamos preparados para facelo, con técnicos, ademais, que nos poden asesorar perfectamente e da que extraer unha memoria que, como digo, ilustre futuras decisións. Pasamos a votar o punto. Votos a favor? Creación Común, Partido Popular e BNG. Votos en contra? Abstencións? Partido Socialista. O seguinte punto, o 13º, é a aceptación da doación gratuita da escultura da Virxe de Guadalupe a favor do pobo de Rianxo. Como saben, a escultura
da Virxe de Guadalupe foi feita polo cambadés Francisco Asorei e colocada nun cantil sobre a praia de Tanxil no ano 1932. Asorei, ao que a Real Academia Galega de Belas Artes lle dedicou o Día das Artes 2024, representa a simbiose perfecta entre a tradición cultural galega e a ambición dun arte universal. A súa obra conecta a Galicia rural e mariñeira coas grandes tendencias artísticas do siglo XX, integrando o realismo social, o simbolismo e a tradición barroca galega. O cambadés recibiu de Ángel Baltar o encargo de facer unha escultura da Virxe de Guadalupe coa finalidade de que presidira a praia de Tanxil, e ali foi colocada, como dixen, no ano 1932 e de ali se retirou no ano 2005. Recentemente, a finca e o denominado Paso dos Baltar foron adquiridos por uns novos propietarios, os cales vincularon esa operación de compraventa á doazón ao Concello de Rianxo da Escultura. Así as cousas, a familia Baltar, propietaria até fai unhas semanas de todos estes elementos, puxos en contacto con esta alcaldía coa finalidade de efectuar esta doazón. Articulouse a tal fin o documento administrativo que se lle remitiu aos grupos e no que se recollen unha serie de obrigas das partes. No caso do Concello de Rianxo, este asume os custos de desplazamento da escultura, así como os traballos de limpeza e restauración que sexan necesarios. Asume tamén o Concello de Rianxo o compromiso de ser posible técnica e xurídicamente de instalar a escultura na súa localización orixinal. Tamén asume o Concello o compromiso de instalar unha placa conmemorativa na que se informe da doazón. O documento foi asinado con data de 25 de setembro e tal como estaba acordado, o Concello xa asumiu o transporte da escultura a dependencias municipais, informando desto, como non podía ser de outra maneira, a Dirección Xeral do Patrimonio Cultural. Ademais, a escultura foi inspeccionada por un restaurador que valorou xa os traballos a levar a cabo para que o ben recupere a súa imaxe orixinal. Uns traballos valorados en algo máis de 17.000 euros, para o cal estamos buscando as mellores vías de financiamento. En paralelo, fíxose unha diagnose do estado actual do cantil coa finalidade de determinar a súa capacidade para acoller a escultura, e tamén se veñen mantendo conversas coas persoas propietarias da finca e do denominado Paso dos Baltar para evaluar as posibles fórmulas para a adecuación do espacio no que originalmente se situaba a escultura, así como o seu contorno inmediato. Como ven, coa doazón da escultura non rematou nada, senón máis ben todo o contrario. Iniciouse un proceso complexo, pero moi emocionante, que estou seguro que se culminará coa colocación da Virxe no lugar do que nunca debeu sair. En todo caso, coa aceptación hoxe polo Pleno, a escultura forma parte do patrimonio municipal de Rianxo para orgullo e fonda alegría de todo o pobo de Rianxo. Abrimos debate sobre esta cuestión. Benejá. Moitas grazas. Nos consideramos que o afán de protagonismo do noso alcalde foi tan grande que algo que debería ser unha boa nova para o noso Concello finalmente converteuse nun motivo de desconfianza por parte da veciñanza sobre a súa xestión. Ao pouco de vostedes aparecer presentando este feito como unha xesta histórica, foi a propia familia Baltar a cal saiu dicindo que foran eles os que se puxeran en contacto co Concello para volver a imaxe ao seu lugar. As incógnitas que xurden son moitas. Onde estuvo a imaxe hasta agora? Onde vai ser colocada? Cal é o seu estado? En fin, cero respetos polos gobernos anteriores pola súa parte. Tivo que ser tamén a propia familia Baltar quen aclarase que alcaldes anteriores fixeron moito máis porque a imaxe volvese a Rianxo que a vostedes. Vai ser colocada no mesmo sitio no que estaba? É propiedade municipal ese terreo? Ou vai pasar a selo? En canto á doación, un informe para coñecer o seu estado estaría ben, aínda que coa xestión tan trapalleira que fixeron sobre o tema, igual é moito pedir. Dende o BNG saudamos a decisión da familia que nunca debería ter sido outra, e creemos que tamén axuda a reconciliar a Rianxo coa memoria de Ángel Baltar, que tanto fixo polo noso pobo. Agardamos que, aproveitando este momento no que a familia dá un paso adiante, poidamos algún día ter a Casa de Castelao como realmente se merece. Moitas grazas, Partido Popular. Moitas gracias. Con respecto a este punto, felicitarnos polo acordo
alcanzado e desexar a súa pronta restauración e colocación no seu lugar original na medida do posible. Nada. Moitas grazas, Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Nosotros reiteramos en comisión informativa y volvemos a exponer aquí, pero nos resulta un poquinho chamativa a posición que vostede fixo agora, porque en comisión informativa lle preguntamos ao teniente alcalde se se fixera alguna valoración previa por algún técnico para valorar o estado inicial da escultura e favorecer un transporte adecuado da envergadura que supón esa estatua aquí. A resposta, pois esta foi a resposta. Entón, mellor unha comunicación entre vostedes. Se non ven da comisión informativa, transmitería ao teniente alcalde, que a preside, para poder informarnos. Se non, ao final, chamamos el pie ao pleno e nos temos que enterar de situacións que deberían de ser abordadas nas comisións informativas. Eu creo que é de destacar que a Virxe volva a Rianxo e o que debemos creo que debemos de olvidar é esa afán de protagonismo que vostede quixo ter nese momento, que non se correspondía a vostede, a quen se correspondía era o povo de Rianxo. E ese feito de que a Virxe viñera de volta para o noso concello pasou totalmente desapercibido. Non vamos a entrar en historias de como foi, como non foi, ou como deixou de ser, ainda que nos imaginamos a situación heroica en esa negociación por parte de alcaldía. Pero, señor Bustelo, na comisión informativa, o teniente alcalde dixo que non fora unha negociación do concello. O concello mediou, non negociou, mediou, supoño que mediaría entre o comprador do Pazo e o que tiña a estatua. Nos alegramos de calquer forma de que a estatua estea en Rianxo, pero nos xeran unha serie de dúbidas. Por un lado, que tipo de actuacións hai que facer sobre un terreno privado, porque que nos quieren transmitir que hoxe vamos a votar a aceptación da donación gratuita da escultura da Virxe de Guadalupe a favor do pobo de Rianxo, hai unha serie de acordos en ese documento que implican tamén unha serie de dúbidas ao respecto e que consideramos que xa deberían de ser resoltas en comisión informativa. E salimos da comisión informativa con máis dudas. Espero que hoxe nos poida resolver a situación que se plantexou na comisión informativa. Entonces, vai actuar o Concello de Rianxo sobre un terreno privado? Ten pensado o Concello de Rianxo tomar ou levar a cabo alguna modificación ou propoñer unha situación co propietario actual do terreno ca forma xurídica que vostede queira, para que o Concello de Rianxo e os veciños poidan acceder a ese espacio? Vostede di que o vai a catalogar como, vai a propoñer como un elemento VIP. De verdade, me parece moi interesante a proposta. Pero aos rianxeiros, aseguro, señor Bustelo, que non nos dá tranquilidade, non dá tranquilidade, porque a Casa de Castelao é un elemento VIP e está cerrada, non se está cumplindo as características que deberían de cumplir, o cual nos alegra moito que a Virxe de Guadalupe estea en Rianxo. Lamentamos que outra vez esa falta de institucionalismo e de recoñecemento á labor que se fixo por parte das corporacións anteriores, que seguro fixeron moitísimo máis esforzo do que vostede pensa, e ese día de retorno para este grupo municipal, o día de retorno, o día que a Virxe de Guadalupe está en Rianxo, ese era un día de recoñecemento, non era un día calquera. O día que se poña a Virxe no seu sitio, pois era un traballo institucional, era o sentimento dun pobo hacia unha escultura. Moitísimas grazas. Moitas grazas, Rianxo Común. Grazas, señor alcalde. Desde o Grupo Municipal de Rianxo en Común festexamos que a Virxe estea de volta
para a alegría de todos os rianxeiros e rianxeiras. Queda por diante, como dixo, un longo camiño para que a escultura volva a brillar e se asente no mesmo lugar do que consideramos que nunca debeu sair. Ben, simplemente por sair aos comentarios que se facían, que en todo caso parten de apreciacións tremendamente incorrectas, non? Eu non sei no que teño dito hasta o de agora de onde infiren vostedes a afán de protagonismo. Como dixen, a doazón deriva dunha operación de compra-venta. Estou... Fíxese. É a terceira vez que me interrompe, unha mostra máis, un día máis, de que non só desconoce o funcionamento do Pleno, senón que, ademais, non respeta o funcionamento do Pleno. Cando eu estou falando, vostede non pode usar a palabra. Estamos xa afrontando o último ano da legislatura a ver se conseguimos que o acabe de entender. A ver se conseguimos. Estaba dicindo que a doazón deriva dunha operación de compraventa entre particulares. E no marco desa operación de compraventa, unha das condicións para que se materializara era que se abordara esa doazón. Daí non sei onde se deriva mérito algún pola miña parte. Cando se planteou esa cuestión á alcaldía, o que se fixo foi comezar a traballar para darlle forma ao documento administrativo que ten diante. Un documento administrativo que recorre unhas obrigas por unhas partes e unhas obrigas por as outras. Acadouse o acordo de formalizar ese documento, asinouse, e hoxe a ver se está en dependencias municipais. Foi o que veño relatando dende que tivo lugar e é a verdade das cousas. Sin entrar en moitas consideracións, teremos tempo a facelo, o feito, comentaba iso anteriormente, foi evaluada a escultura por parte dun profesional en restauración que determinou, precisamente unha valoración sobre os traballos que hai que facer para que a escultura recupere a súa imaxe original, e haberá que mirar como poder abordalos. E a partir de aí hai que abordar tamén o que ten que ver ca instalación no punto donde estivo, tal e como se pon no acordo. E o que se di no acordo é sempre que sea posible técnica e xurídicamente, poñerase a escultura onde estaba. Entón, é no que estamos, resolvendo a parte técnica e resolvendo a parte xurídica. Cando teñamos resolta a parte técnica, darase traslado. Cando tenemos resolta a parte xurídica, darase traslado. Se non temos resolta a parte técnica nin a parte xurídica ou algunha delas, pois haberá que estudiar as outras posibilidades. Por tanto, no momento no que estamos, é no de iniciar os traballos para que a escultura recupere a súa imaxe. E, en paralelo, ir traballando nestas outras cousas, para que, efectivamente, que creo que aí non hai dúda ninguna, para que o pobo de Rianxo vexa a maior brevedade posible a escultura colocada, como dixo, ali onde nunca debeu sair, e para que esa emoción que todos hoxe sentimos, pois que xa culmine, efectivamente, con ese feito, non? E pouco máis. Pasamos a votar a proposta, o punto 13º, votos a favor do punto, queda aprobado por unanimidade. O seguinte punto é moción do Grupo Municipal do PSOE para a modificación da ordenanza número 2 en relación coas condicións particulares da parcela 7.1. Ten a palabra o voceiro do grupo. Grazas, señor alcalde. Pasamos a facer a exposición de motivos. No planeamento urbanístico vixente do Concello de Rianxo, concretamente na ordenanza número 2, aplicable á parcela Z1, parcelas da 1 a 40, o punto 9 das condicións particulares establece literalmente que o 20% das vivendas a construir deben ser de protección oficial. Esta disposición aprobouse nun contexto urbanístico determinado, no que a totalidade da superficie podía estar en mans dun único titular. A finalidade daquela medida era evitar procesos especulativos e garantir unha porcentaxe mínima de vivenda protegida, favorecendo un desenvolvemento residencial equilibrado e accesible.
Porén, a realidade actual é sustancialmente diferente. As parcelas están hoxe en mans de múltiples propietarios particulares e non existe unha figura promotora única que permita aplicar esta obriga de forma efectiva e equitativa. Esta situación provoca unha distorsión práctica e xurídica. A carga de cumprir o 20% de vivenda protegida podería recaer únicamente sobre quen construía en último lugar. Premiase a rapidez na construcción e isto podería bloquear o desenvolvemento final na zona. Compre, polo tanto, adaptar a normativa á realidade actual. Por todo o anterior, propoñemos revisar a modificación o punto 9 da ordenanza 2 aplicable á parcela Z1 eliminando as obrigas de reserva ao 20% da vivenda protegida ao ter perdido o seu sentido no contexto actual. Como alternativa legal e urbanística, o Concello podería anular expresamente o punto 9 ou trasladar esta obriga a ámbitos de desenvolvemento anular expresamente o punto 9 mediante unha modificación puntual da ordenanza urbanística correspondente ou trasladar esta obriga a ámbitos de desenvolvemento urbanístico cunha única unidade de atención ou titularidade conxunta. Con esta modificación preténdese dar seguridade xurídica, facilitar un desenvolvemento urbano ordenado. Por lo tanto, propoñemos os seguintes acordos. Instar ao Concello de Rianxo a iniciar o procedemento de modificación puntual da ordenanza número 12 aplicable á parcela Z1, parcelas 1 a 40, suprimindo o punto 9 das condicións particulares que establece a obrigatoriedade do 20% da vivenda protegida. Punto 2. Dar traslado deste acordo á área técnica e xurídica municipal para a elaboración da correspondente proposta de modificacións urbanísticas. Moitísimas gracias. Moitas grazas. Ten a palabra o BNG. Moitas grazas. Simplemente por puntualizar, porque parece que aquí o BNG se inventa cousas, revise as súas redes sociais e non sei se a xestión usted personalmente, pero dende logo que foi onde nos enteramos da doazón, eu creo que aí queda bastante claro. Referente á moción, outra vez máis, volvemos a ter unha modificación urbanística ao marxe do plan xeral. Mas neste caso, sorprendentemente, ven da man do Partido Socialista. Non entendemos algo que xa o propio plan xeral aporta unha solución a esta situación. Xa alertamos en outra ocasión do perigo de facer modificacións sen un informe dos relatores do proxecto. Por lo tanto, para nós sería fundamental que existira ese informe. Moitas grazas, Partido Popular. Moitas gracias. Con respecto a este punto, visto que hai un plan urbanístico que a ver se se encauza dunha vez e sale adiante, vamos a absternos. Moitas gracias. Moitas grazas. Reacción común. Grazas, señor alcalde. Estamos de acordo coa proposta. Na ordenanza correspondente prevese unha serie de determinacións difíciles de entender na actualidade pola evolución que tivo a parcela e, polo tanto, hai que buscar as fórmulas xurídicas que, de ser o caso, permitan artellar a solución a esta situación. Moitas grazas. Pasamos a votar o punto entón. Votos a favor. Reacción común, Partido Socialista. Votos en contra. Abstencións. Partido Popular e BNG. Pasamos ao seguinte punto, 15º, moción do Grupo Municipal do PSOE para a inclusión dunha bonificación no IBI a veciños e veciñas que realizaron ou realicen aportacións económicas para a implantación do servizo de saneamento ou abastecemento. Ten a palabra o voceiro do grupo. Gracias, señor alcalde. Rogaríamos que en vindeiras ocasións onde vostedes poidan prever que o pleno traia unha serie de documentación que xa se faga extenso, rogaríamos que non lo comunicasen, porque moitas das mocións foron presentadas con bastante antelación e algunhas delas sí que era de interés que se foren este pleno, pero outras poderían haber esperado ao seguinte pleno sin ningún tipo de problema, co cual rogaríamos que en vindeiras ocasións comentar ese diálogo positivo cos grupos e nos informar se de ser posible que se tivera en conta para facer os plenos un poquinho máis breves. Con respecto á exposición de motivos, esta proposta, señor Bustelo, mira, vostede fai os chascarridos na súa intervención, eu estou pedindo porque hai xente aquí esperando para facer unha intervención, vostede non quere aprobar o ROM e nós o que estamos intentando rogar é que esta situación non se volva a dar. Se a vostede lle parece gracioso esta situación, a nós non. Pois eu dicía, é cuestión de diálogo. Esa é a cuestión, é cuestión de diálogo. Sen máis, se a vostede lle parece gracioso, pois perfecto, nos rimos todos, que o vai para estar o vostede simpático. Mira, o que tratamos de facer aquí é correxir exactamente o que vostedes fixeron na obra de saneamento e abastecemento de Cartumil e a Cruz.
E volvo a reiterar, se establezca comunicación positiva xa non só con nós, sino co teniente de alcalde, que non sabe se esa obra a fixo a empresa que xestiona o servicio de saneamento ou se a fixo o persoal municipal. Entón, nos parece excesivamente chamativo que na única obra que participa o Concello deste estilo non se sepa quen a fixo. A proposta é positiva para intentar encauzar e buscar unha solución a esta problemática. Nos últimos anos foron numerosos os veciños e veciñas do Concello de Rianxo que, ante a ausencia ou retraso na execución de infraestructuras básicas de titularidade municipal, nomeadamente servicios de abastecemento de auga potable e saneamento, asumiron directamente parte dos custes económicos por facer posible a súa implantación. Compre lembrar o artigo 73 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo que aproba o texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais que permite aos concellos establecer bonificacións potestativas na cota de imposto sobre bens e inmobles, sempre que se regulen na correspondente ordenanza fiscal. A actual ordenanza fiscal número 1, reguladora do IBI de Rianxo, xa recolle varias bonificacións para este suposto. Carencia de servicios básicos, ata o 10%, co cual tamén rogamos que este tipo de situacións se fagan públicas e que se lle informe á veciñanza mediante exposición, pois ben cun bando ou ben a nivel de redes sociais, que a veciñanza que non ten servicios como abastecemento ou saneamento e previo informe técnico ou mesmo da empresa que xestiona o servicio poida ter esa bonificación. Se bonifica tamén ás familias numerosas, cumprindo unha serie de criterios, vivendas de protección oficial, enerxías renovables ou actividades económicas de especial interese municipal. Porén, non recolle de xeito específico unha bonificación para aqueles contribuintes que fixeron un esforzo económico directo para posibilitar a chegada de servicios básicos públicos, o que xera unha evidente desigualdade respecto a outros veciños que perciben a prestación destes servicios sen ter que asumir custes adicionais. Para que o podamos entender e de forma sinxela, os veciños de Cartomil e a Cruz tiveron que facer unha aportación económica para poder executar a obra e a escasos 15 metros os veciños da Coviña non tiveron que facer. A diferencia é que o Concello, con bo criterio, ademais, lle permite e lle facilita aos veciños da Coviña que durante a execución da obra tamén se faga a acometida, que é a parte que lle corresponde a executar a veciñanza. Igualmente, o Concello debe ser quen determine en cada caso o importe e os anos da duración desta bonificación. Por todo isto, o Grupo Municipal Socialista propón ao Pleno do Concello de Rianxo a adopción dos seguintes acordos. Como punto 1, iniciar a modificación da ordenanza fiscal número 1, reguladora do IBI, dirixida aos titulares de bens e inmobles que acrediten documentalmente ter realizado achegas económicas para a implantación de servicios municipais de saneamento ou abastecemento de auga. Establecer que será o Concello no exercicio das súas competencias en materia de prestación dos servicios básicos ou xestión tributaria que determine o importe e a duración da bonificación. Emitir un informe técnico municipal de forma anual no que se fixen precios e medios materiais e man de obra, co objetivo de garantir criterios obxectivos e evitar desigualdades entre distintas zonas do municipio. Encomendar aos servicios técnicos e xurídicos municipais a elaboración da proposta de modificación da ordenanza. Dar traslado deste acordo aos departamentos municipais afectados, así como publicar o texto da modificación no boletín oficial da provincia e no tabuleiro de anuncios municipal de conformidade coa legislación aplicable. Moitas gracias. Moitas grazas, Benejá. Gracias. Ben, respecto a este punto, estamos de acordo, parece nos ben a iniciativa. Igualmente, gustaríanos coñecer a postura da intervención municipal ao respecto e contar cun informe favorable para apoiar definitivamente, ou si sería mellor a través dunha subvención específica. Igualmente, imos apoiar a iniciativa. Moitas grazas. O informe moito me temo que teria que ser desfavorable porque as bonificacións potestativas que recolle a lei son unhas e non se poden inventar outras. Hai unhas previstas que además estamos aplicando de placas solares e algúns que se mencionaron. E son esas. Non podemos crear bonificacións por aspectos que non contempla a normativa, pero en todo caso a proposta está feita. Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Neste punto, a nosa postura, tal como está plasmada aquí esta moción, o primeiro punto indispensable sería encomendar os servicios técnicos e xurídicos a elaboración dunha proposta de modificación da ordenanza, cos informes de impacto económico, orzamento e legal, que tamén faltaría.
Entón, a premisa sería esa. Primeiro ter un informe favorable, despois acometer a modificación da ordenanza fiscal. Nós non podemos iniciar unha modificación da ordenanza fiscal se non temos uns informes que nos basean que se vai cumprir a legalidade. O sea, estamos abertos a facer algún tipo de bonificación no IBI, pero, bueno, previamente hai que ter eso, o respaldo económico e legal do que se quere impulsar. Por eso non podemos apoiar esta moción tal como está presentada. Moitas gracias. Moitas grazas, Reacción Común. Grazas, señor alcalde. A moción insiste nun punto de partida que consideramos que é incorrecto, como xa se ten comentado en varias ocasións neste pleno. Desde o Goberno vimos traballando desde o minuto 1 para ampliar as redes de abastecemento de auga e saneamento co obxectivo de chegar a todos os núcleos do noso municipio. De feito, nestes 2 anos acometéronse distintas actuacións con esa finalidade. Levouse a cabo a execución das obras para a ampliación das redes de abastecemento e saneamento en Pousada, no Araño. Levouse a cabo a execución das obras para a ampliación das redes de abastecemento e saneamento en Quintáns, en Sorna. Levouse a cabo a execución das obras para a ampliación das redes de abastecemento de auga na Casilla, no Araño. Levouse a cabo a execución de diversas obras para a ampliación das redes de abastecemento de auga en distintos núcleos da parroquia de Taragoña. Levouse a cabo a execución das obras para a ampliación das redes de abastecemento e saneamento en Vilas, Asados, fase 1. Licitouse e adxudicouse o proxecto de ampliación da rede de abastecemento e saneamento en Vilas, Asados, fase 2. Licitouse e adxudicouse o proxecto de ampliación da rede de abastecemento e saneamento en Meiquiz e Or, en Leiro. Próximamente licitaremos tamén o proxecto para a ampliación da rede de abastecemento de auga entre Corques e Outeiro, en Taragoña, así como o proxecto para ampliar a rede de abastecemento e saneamento en Villanustre, en Asados. Como ven, unha intensa actividade que necesariamente debe continuar nos próximos anos para cumprir co que xa mencionei anteriormente, chegar a todos os núcleos do noso municipio. Aqueles veciños e veciñas que a día de hoxe carecen destes servicios poden solicitar xa unha bonificación do IBI. O que non se pode facer é propoñer bonificacións que a lei non prevé e que, ademais, non se axustan á realidade. Moitas grazas. Pedí a intervención o voceiro do Grupo do Partido Socialista. Grazas, señor alcalde. Bueno, con todo, creo que temos que, gustaríanos que nos explicara a concelleira de que anos son esas obras. Porque vostede cita a ampliación da rede de abastecemento no lugar da Casilla do pós-2023, non é deste goberno, do anterior legislatura. Vostede cita dotación de rede de abastecemento no lugar de Vilas, 2022. Vostede cita a ampliación da rede de abastecemento parroquia de Taragoña, 2022. Rede de abastecemento de auga en Corques, 2021. Rede de saneamento e abastecemento en Quintáns, 2021. Ampliación da rede de abastecemento Outeiro, 2020. Home, está ben que nos citen, xa sabemos en que ano foi. Dígalle aos veciños en que ano foi e a que pose. Pero, sobre todo, dígalle ao alcalde, e máis dígalle ao concelleiro ou ao tenente alcalde que eles votaban en contra. Votaron en contra dos servizos de saneamento e abastecemento. E ao concelleiro de Facenda en aquel pleno lle dicía, home, é que non se trata de estar a favor do proxecto ou non, é que vostedes están en contra de executalo. Entón, como nos veñen dicindo ahora que é prioritario para vos o saneamento e abastecemento cando vostedes estaban aquí e vostedes votaban en contra? Como é prioritario para vos? Como se poden dicir uns datos en pleno falseándolle a información aos veciños e as veciñas? Díganlle cales son as vosas obras, porque licitala é un proceso administrativo. Quen licita é a parte administrativa, non é nin o alcalde, nin o teniente alcalde, nin a concelleira, nin o concelleiro. Entón, o mérito non é seu. Ao contrario, que vostedes votaban en contra desa situación. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas. Insisto no que dixen anteriormente, a bonificación que se propón non é unha das que está prevista na normativa vixente, por tanto,
benvidas sexan todas as propostas, pero cando menos serían de agradecer que tuveran sustento xurídico. Ademais, cabe añadir, polo que comentaba ahora recentemente o voceiro, debo de entender mal. Efectivamente, nos 2 anos que levamos de mandato, sería inútil tratar de ocultalo. Levanos a cabo unha serie de actuacións que estaban comprometidas en exercicios anteriores, en legislaturas anteriores. Fala da Casilla, fala de Quintáns, por exemplo, que son obras que se levaron a cabo, pero hai outros que non. A conexión entre Corques e Outeiro, que non é o proxecto de Corques e o proxecto de Outeiro, é un proxecto distinto, que é o de Corques con Outeiro, que aprobou este pleno recentemente e que xa está para iniciar o proceso de licitación. A fase 2 de Vilas, para completar o núcleo, tamén é un proxecto desta corporación. Dotar de auga e de saneamento o núcleo de Villanustre, tamén é un proxecto desta corporación. Dotar de auga e de saneamento os núcleos de Maiquís e Or, en Leiro, tamén é un proxecto desta corporación. Por tanto, efectivamente, hai proxectos que se foron executando ao comezo desta legislatura porque estaban os procedementos iniciados e hai outros que executamos agora. O que pasa que tamén destes outros proxectos que tamén foron financiados con cargo a posto, debería vostede revisar os seus votos a ver se tamén apoiou todos os proxectos que trouxemos aquí. A ver se tamén vostede votou a favor dos saneamentos e dos abastecementos en todos estes núcleos que acabo de dicir. Mire a ver. É capaz vostede a decir que non? Mire a ver. No, está insinuando. Diga vostede se votou en contra. Estou dicindo que vostede non apoiou todos estes proxectos. Todos. Estou dicindo que non. Todos. Entón, vota a favor ou abstención, pero todos, pero en contra de ningún. A abstención non é votar a favor, nin é apoiar. E tampouco é votar en contra. Eu non dixen votar en contra, eu dixen que vostede nos apoiou. Vostede votou en contra. Fantástico. O Partido Socialista non. Fantástico. Eu dixen que vostede nos apoiou. Vostede debe de entender aí diferencias entre non apoiar e votar en contra. Vostede nos apoiou, que é o que lle estaba dicindo. E insisto no mesmo, ao que propón non se pode executar porque non ten sustento xurídico. Votamos a proposta, votos a favor, as do BNG e Partido Socialista, votos en contra, Reacción Común, abstencións, as do Partido Popular. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é moción do Grupo Municipal do Partido Socialista sobre a necesidade de claridade na aplicación da ordenanza fiscal número 12, reguladora da tasa por entrada de vehículos e reservas de aparcamento. Ten a palabra o voceiro. Gracias, señor alcalde. Que fácil é falar de último, é facilísimo. Pero non poña na boca do Partido Socialista situacións que non se dan e non diga que a abstención é un voto en contra ou que non é un apoio. Vostede, recordo que lle preguntamos á secretaria hoxe no inicio do pleno que nos informara do quórum que era necesario para cada votación. Por que? Porque manifestar o voto favorable sería que estamos de acordo con todos os puntos. Pero a abstención moitas veces vai condicionada a permitir que se execute o proxecto porque non estamos de acordo en algún dos puntos. Eso é o que vostede lle ten que decir á veciñanza. Pero, como sempre, manipula. Este é o carácter desta legislatura. Manipulación e mentira. E ímolo ver agora, en esta moción. A exposición de motivos, señor Bustelo. A ordenanza fiscal número 12, reguladora da tasa de entrada de vehículos a través de beirarrúas, reservas de aparcamento exclusivo, paradas de vehículos e carga de carga e descarga de mercadorías, está en vigor desde o ano 2012. Esta ordenanza establece que a utilización privativa ou aproveitamento especial de dominio público municipal debe ser autorizada e xuxeita ao pagamento dunha tasa e define quen é obrigado a solicitala, así como as tarifas e as zonas de aplicación. Sen embargo, desde hai máis dun ano, o alcalde Julián Bustelo non garante unha aplicación clara, uniforme e transparente da normativa. A súa actuación ven caracterizándose por aplicación á ordenanza de forma sesgada, limitándose a intervencións puntuais, negarse sistemáticamente a proporcionar datos sobre a recadación, aplicación ou evolución da ordenanza cando foi consultado. Non establecer criterios claros sobre que é obrigatorio e que é voluntario, especialmente no relativo ao vado permanente, ás reservas de carga-descarga ou cálculo de tasas. Esta situación provoca incerteza e desigualdade fiscal, ao non saberse con precisión en base a que criterios se cobra a tasa, metros lineais, zona e onde aparece reflexado ese dato.
Que procedementos son obrigatorios e cales son voluntarios? Cal é a súa cuantía exacta en relación co aproveitamento real do dominio público municipal? Ademais, a correcta aplicación desta taxa require que o Concello sexa corresponsable, garantindo que existan rebaixes de beirarrúas e adecuación nas aceras para que a entrada de vehículos se realice conforme a normativa, que o estado das beirarrúas sexa apropiado. É dicir, unha serie de situacións que a día de hoxe xa se lle cobrou o recibo a algunha xente e aínda a día de hoxe non está nin señalizado nin solucionado este tipo de situacións. Ademais, está vostede a agardar a que o Pleno lle propoña a modificación da ordenanza para actuar, porque non ten sentido. Vostede no Pleno nos dixo que era deber do alcalde a aplicación da ordenanza. Bueno, pois, a día de hoxe eu creo que nadie neste Pleno ten a certeza de se vostede o está aplicando ou non. Non sabe nin a veciñanza. Nin nos responde, nin nos aclara, nin nos dá os datos, co cual nos obliga a traer aquí a Pleno esta ordenanza para que se dean os seguintes acordos, instando ao Pleno, neste caso ao Concello de Rianxo, a que nos aporte información sobre a aplicación da ordenanza fiscal número 12. Antes de que nos digan que podía ser un robo, non queremos que sea un robo, quero que se responda. ¿Sí? Os criterios de cálculo das tasas e zonas de aplicación, procedementos obrigatorios e voluntarios, estudio das autorizacións e recadacións do último ano, instar a igualdade fiscal, como vostede propón, e a aplicación uniforme da ordenanza para todos os veciños e veciñas, evitando as arbitrariedades que vostede propuxo recentemente. Recoñecer a responsabilidade do Concello, garantindo a asistencia dos rebaixes de beirarrúas e a adecuación necesarias nas aceras para que poidan aplicar correctamente a tasa. Moitísimas gracias. Moitas grazas. Benejá. Imos apoiar. Partido Popular. Boas tardes. Nos imos a estar neste punto. Moitas grazas. Reacción Común. Grazas, señor alcalde. Sorprendentemente, volve a traer un mes máis ao pleno un tema que xa se tratou en varias ocasións e que xa se explicou con detalle. Faino ademais a través dunha moción imprecisa na que incluso custa distinguir os acordos que se formulan. Se ten vostede algunha dúbida sobre a aplicación de algunha das ordenanzas que están en vigor ou se mesmo ten sospeitas en relación a unha aplicación desigual, terá que solicitar os informes xurídicos dos departamentos responsables da aplicación da ordenanza. Nós non temos dúbidas, xa o trasladamos moitas veces con anterioridade e non vemos motivos para apoiar o que hoxe se volve a traer aquí. Moitas grazas. Se pide a intervención ao poseiro. Pero é para usalo ou non? Sí, o que pasa que a tecnología vai ao ritmo... A tecnología vai ao ritmo que vai. Gracias, señor alcalde. Mira, señora concelleira, 4 do 4. O que tenes que buscar é coordinación no grupo de goberno. Non nos diga que temos que solicitar información cando xa fixemos o 4 do 4. É que é fácil vir aquí e dicir, non, soliciten información. É que xa o fixemos. É que xa o fixemos. Por iso, pleno tras pleno, pleno tras pleno. Por qué? Porque se está cobrando por segunda vez a uns veciños, que pasa co resto? É moi fácil. Non fai falta informe xurídico. Digan vostedes se van a modificar a ordenanza, se van a aplicala, se están aplicando. Eso é simplemente é que o alcalde levanta o micrófono e diga, oye, estamos aplicando a todos os veciños. Xa está. E vamos a poñer as beirarrúas. E vamos a pintar o vado permanente. E vamos a poñer o cartel na entrada en tempo e forma. E vamos a facilitar todo o que implica a ordenanza. Bueno, pois xa está. O resto, informe xurídico non nos fai falta. Fai-nos falta a palabra do alcalde dicindo, isto é así, e se acabou. Que mellor palabra do alcalde para decir aquí informe xurídico? A palabra do alcalde. Esa é que ten que valer. Moitas gracias. Moitas grazas. Votamos o punto. Votos a favor. BNG, Partido Socialista. Abstencións. Partido Popular. Votos en contra. Reacción Común. A seguinte é outra moción do Grupo Municipal do PSOE con motivo do proxecto industrial de Altri. A palabra ao voceiro do grupo. Gracias, señor alcalde.
vemos que a retórica solo a solta cando lle interesa, Ahora o Partido Socialista foi duro con vostede, pero non lle interesa o debate sobre esa ordenanza. Non me interpele sobre puntos anteriores. Xa me ciño a moción, pero é curioso como intenta manexar de forma continua a opinión. É curiosísimo, pero céntrase na cuestión. Podo empezar? Sí? Debería telo feito hai un segundo xa. Perfecto. A exposición de motivos. A nova planificación eléctrica 2025-2030 proposta polo Goberno de España recolle reforzos da rede en Galicia que permiten apoiar proxectos industriais vinculados á transición enerxética e á reindustrialización, iniciativas no sector da automoción, a cadea de valores de hidróxeno renovable, o desenvolvemento do naval sostible, proxectos de economía circular e a produción de materiais estratégicos para a nova economía verde. Estes proxectos teñen capacidade para xerar emprego estable e de calidade, fortalecer o tecido productivo galego e situar Galicia como un territorio atractivo para o investimento industrial e en liña co que demanda a cidadanía e co que require a loita contra o cambio climático. Neste contexto, resulta imprescindible que a Xunta de Galicia apoie con claridade esta planificación estatal que ofrece solucións concretas e viables ás necesidades de reindustrialización e transición xusta e abandone a defensa de proxectos incoherentes sen encaixe nin futuro real. O exemplo máis claro é o proxecto de Altri en Palas de Reis, promovido e abandeirado polo presidente da Xunta de Galicia como proxecto estratégico maila que a planificación eléctrica 25-30 non contempla ningunha subestación nin infraestructuras específicas para garantir o suministro necesario. Supón un forte impacto ambiental e social, non responde aos criterios europeos de transición enerxética nin á orientación dos fondos de transición xusta. En definitiva, un proxecto inviable administrativa e políticamente, xa que a súa autorización industrial é competencia exclusiva do Goberno galego, que non pode ignorar a ausencia de encaixe na planificación estatal e os graves impactos que comporta. Mentres a nova planificación abra porta a proxectos industriais innovadores e sostibles chamados a crear emprego e atraer investimentos, a Xunta de Galicia segue instalada na defensa dun proxecto sen futuro. Por todo o exposto, o Grupo Municipal Socialista do Concello de Rianxo presenta a seguinte moción para o seu debate en pleno. Proposta dos acordos. O Pleno do Concello de Rianxo insta a Xunta de Galicia a: punto número 1. Apoiar a proposta de nova planificación eléctrica 25-30 que reforza a rede en Galicia e abre a porta a proxectos industriais sostibles e viables vinculados á automoción, ao hidróxeno renovable, ao naval sostible e a economía circular e a produción de materiais estratégicos. Proceder de forma inmediata a través do órgano competente a ditar unha resolución administrativa denegatoria do proxecto industrial de Altri en Palas de Rei por resultar inviable técnica e administrativamente, carecer de encaixe na planificación eléctrica e supoñer un grave impacto ambiental e social. Moitísimas gracias. Moitas gracias, BNG. Moitas grazas. Para o BNG, esta moción ten dúas partes bastante diferenciadas. A primeira, na que vos referides ao enganche de Altri, compartimos a decisión e saudámola moi positivamente. O proxecto de Altri carece de calquera tipo de viabilidade real, máis alá dos intereses escuros do Partido Popular. Agora ben, do resto, nada novo. Volvemos a toparnos con a planificación eléctrica imposta desde Madrid, sen ter en conta as necesidades nin as realidades do noso territorio. Ben o saben, por exemplo, as veciñas de Abegondo, que levan anos soportando, dende 2017, soportando a ameaza de ampliación dunha subestación sen que o Goberno Central tan sequera atenda as súas alegacións. Dende o BNG defendemos a elaboración dun plan estratégico galego de carácter público, coordinado entre administracións e coa participación dos concellos e da cidadanía, que evite o actual modelo de boom eólico depredador e aposte por unha transición enerxética sustentable, ordenada e xusta. Por todo iso, dende o BNG propoñemos eliminar o punto 1 da proposta de acordos para apoiar a moción. Moitas grazas. Moitas grazas. Partido Popular. Moitas gracias. Do Partido Popular, xa se trouxe aquí a pleno os posicionamentos respecto a Altri, se nos posicionamos no seu día. O que sí que, tal como está redactado aquí esta proposta, no punto 1, é que parece que o Partido Socialista, tal como se postula nas redes sociales, en manifestacións por aí, intenta colar pola porta de atrás, e tal como reflexades aquí, apoiar
a proposta da nova planificación eléctrica é darlle viabilidade á produción de materiais estratégicos e marcadelo exactamente ese punto. Os materiais estratégicos pois, son os minerais e metais, como por exemplo cobalto, litio, terras raras, grafito. Bueno, unha postura un pouco así chocante, non? No que manifestades nas redes por aí. Entonces, nós non queremos dar pé a esta porta traseira. Vamos a absternos, non vamos a apoiar. Moitas gracias. Moitas grazas. Reacción común. Grazas, señor alcalde. Compartimos as palabras dos voceiros. Moitas grazas. Partido Socialista, sí. Gracias, señor alcalde. Xa preguntaron na comisión informativa. E na comisión informativa, se vostedes leen a exposición de motivos, xa pon de forma clara a que se refiere exactamente con materiais estratégicos. O que pasa é que había que ler a exposición de motivos. Había que lelo. Non entran en debate, mentre pida se quere intervir. Señor alcalde, gustaríame que dixera ao seu socio de goberno que respete o meu turno. O que acabo de facer. Gracias. No. A moción é moi clara, o que queira entender. Entendo, xa dixemos en comisión informativa, non hai historias oscuras nin nada detrás desta proposta. O Partido Socialista ten claro cal é o posicionamento con respecto a este proxecto, con respecto á economía verde, e quen teña esa mente oscura en pensar que vamos facer o mismo que poderían facer eles, non o vamos a facer. Moitas gracias. Pasamos entón a votar a proposta. Votos a favor. Partido Socialista, abstencións. Reacción común, Partido Popular, votos en contra. PNG. Alcalde, eu supoño que no formalismo do pleno vostede teria que preguntarnos se nos teríamos en conta a enmenda do BNG para poder aprobar o punto. Entendo que agora que xa está votado. Eu entendín que non. Non houve consulta. Non, se houbera consulta, pois valoraríamos, pero como normalmente faz a exposición... Non seguímoslo poñendo en riba da mesa. E despois expón, pois... Vamos a ver, eu creo que todo o mundo entendeu que non. Faño unha proposta, vostede reivindica o texto original, que quere que lle diga. En todo caso, volvemos atrás, volvo a preguntar se queren ou se queren formular de outra maneira, pero quero dicir, se o propio grupo propoñente entende que vostede o descartou, entenderá que eu tamén o entendo así. Entón... Pero que nós non lle respondemos en ningún momento a BNG. El fai súa... Claro, eu digo, pero terá que preguntar ao alcalde, ou dijo, e pois berrame, dime, non intervías no teu turno. Home, vamos a ver, el terá que facer unha proposta como fixo en todos os plenos. Eu non sei a vosa moción, estábamos nos facendo as nosas propostas, se vostedes a súa emenda a queren propoñer, o alcalde teria que dicir cal é a súa emenda, e o Partido Socialista determinará se autoriza ou non. Ese é o procedimento habitual no resto dos plenos, sí ou non. Rematou. Insisto, incluso o grupo propoñente entende que a cuestión está rexeitada, reivindica o texto original, por tanto, o que quere que lle diga. Agora, cuestionar a cuestión non me parece oportuno. En todo caso, para a súa alegría, a cuestión foi aprobada igualmente cos seus votos, por tanto, tampouco non entendo moi ben para que quere reivindicar unha emenda de outro, pero iso xa cuestión súa. Pasamos, votado o asunto, ao seguinte punto, que é moción tamén do Grupo Municipal do PSOE para a renovación urxente da herba do campo municipal de Vilas e planificación da actuación no campo municipal da Lomba. Gracias, señor alcalde. Vamos ao último punto. A exposición de motivos. O deporte base federado constitúe unha das principais actividades sociais, educativas e saudables do noso concello. O correcto mantemento e mellora das instalacións deportivas é unha responsabilidade ineludible da administración local, especialmente cando estas infraestructuras son empregadas de xeito intensivo por clubes deportivos, escolas municipais e centros de mozos e mozas e veciñanza en xeral. O Grupo Municipal Socialista leva tempo alertando sobre a situación dos campos municipais de erva sintética. O campo municipal de Vilas presenta un avanzado estado de deterioro, cun desgaste moi acusado que dificulta a práctica deportiva en condicións óptimas e seguras e incrementa o risco de lesións. O campo municipal da Lomba, aínda que nun mellor estado xeral, comeza a amosar sinais de deterioro, con levantamentos puntuais e defectos que, de non seren correxidos, con tempo e planificación, poderían derivar nunha situación anticipada
nunha sustitución anticipada da herba e nun gasto innecesario para as arcas municipais. Compre lembrar que o equipo de goberno xa era coñecedor desta situación dentro do ano 2023, sen que ata o momento tiña adoptado medidas efectivas para planificar a renovación nin garantir o mantemento axeitado. En comisión informativa, a voceira de Rianxo en Común reiteraba que había un acordo co presidente da Diputación. O Partido Socialista reitera de forma fehaciente que a día de hoxe non hai ningunha proposta de acordo de Rianxo en Común, do alcalde de Julián Bustelo, alcalde de Rianxo, ca Diputación. Esta falta de previsión tradúcese nunha maior urxencia da actuación e nunha responsabilidade política que non se pode ignorar. E o decimos porque foi un dos argumentos que basou a concelleira para xustificarse de que xa estaban traballando, xa estaban vendo, xa estaban traballando neso, basicamente. Neste contexto, os socialistas consideramos fundamental a realización das valoracións técnicas no campo da lomba, que permita determinar a vida útil restante do césped. Propoñemos os seguintes acordos. Instar ao Goberno municipal a proceder de xeito urxente á sustitución da herba sintética do campo municipal de Vilas, priorizando esta actuación dentro da planificación dos investimentos deportivos e tramitando a súa financiación a través do post adicional 4 da Diputación da Coruña, cun importe estimado de 227.000 euros, asumindo o Concello de Rianxo con fondos propios a cantidade que poida superar esta cifra. Realizar unha valoración técnica do campo municipal da Lomba que permita determinar a vida útil restante do césped, prever unha posible sustitución futura e planificar de forma responsable o mantemento e as actuacións necesarias, situando aproximadamente a data de 2028 como data orientativa para a renovación. Incrementar de forma sustancial as tarefas de mantemento e reparación técnica do campo da Lomba durante os anos previos, co objetivo de evitar levantamentos e desperfectos estruturais. Informar aos clubes deportivos e entidades usuarias da planificación e do calendario das actuacións, garantindo unha coordinación efectiva. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas. En todo caso, antes de que interveñan o resto dos grupos, para que tamén teñan o contexto na súa intervención, advertir que non é correcto o que vostede dixo na súa exposición. Tampouco non é o obxecto do debate, pero xa que o saca vostede, pois tamén o menciono eu. Mantiven unha xuntanza co presidente da Diputación o 5 de agosto no seu despacho. Nesa reunión tratamos diferentes asuntos, moitos asuntos. Algúns deles son públicos, outros non son públicos. Nese despacho quedou un informe feito polo Servicios Municipal de Deportes sobre as horas de uso das distintas instalacións municipais deportivas, nomeadamente os dous campos de fútbol. E aí trasladóuseme unha serie de líneas de traballo que ten a Diputación nese sentido, que vostede pode conocer a través de outras vías, supoño. Entonces, eu aquí, no día de hoxe, tampouco non tiña previsto reivindicar nada, porque tampouco non se trata de nada, pero nós temos unha labor que é buscar líneas de financiamento para aquelas cuestións que con fondos municipais é difícil de abordar. É o que facemos en as reunións de traballo que se mantén con distintas administracións, neste caso co presidente da Diputación, pois trasladóuselle eso, falouse deso largo atendido, como por certo xa se falara con anterioridade co conselleiro mellor dito, co deputado de Deportes tamén no paso provincial, e desta ocasión co presidente tamén se abordou esa cuestión, abordáronse distintas posibilidades e trasladóuselle un informe do Servicio Municipal de Deportes sobre a situación dos campos. Entón, esa foi a realidade das cousas e pode vostede dudar da palabra do alcalde. Antes dicía que a palabra do alcalde incluso está por diante dos informes técnicos. Bueno, pois confíe na palabra do alcalde, do que lle di, e teña en consideración. Pero non negue cousas que tampouco, insisto, non son obxecto do asunto, porque o asunto vai por outra vía, pero, bueno, vostede con un ánimo non sei cal, saco. Eu dígolle o que pasou, é unha conversación de traballo, como tantísimas outras que temos e como tantísimos outros asuntos que tratamos nesa xuntanza. Seguimos co debate, BNG. Moitas grazas. Dende o BNG estamos moi de acordo ca moción e parecenos moi acaída. É imprescindible actuar de forma inmediata sobre o campo de Vilas, xa que o seu estado é lamentable. Respecto á Lomba tamén é necesario realizar tarefas de mantemento urxente. Trátase de dous campos con moitísimas horas de uso e que necesitan unha atención correcta e continuada. Por ese motivo, imos apoiar a moción, sobre todo agardando que non quede nun caixón como outras veces.
Moi ben, moitas grazas. Partido Popular. Moitas gracias. Bueno, con respecto a esta moción, non podemos máis que apoiar a proposta que se nos comunica. En reunións que tivemos aquí cos usuarios do campo de Asados, pois, bueno, sí que é acuciante a actuación, é primordial, teñen unha serie de desperfectos e desgaste que, bueno, xa non ten volta atrás. E, bueno, é interesante acometer esta obra, tanto no campo de Asados como no de Taragoña. Hai que priorizar, buscar os recursos económicos para eso. Non vou a dicir que sea no pos adicional ou neste ou nos vindeiros. O que sigue, hai que buscar a vía de financiación máis axeitada, eso está nas vosas mans, e darlle solución a esta problemática que sí que somos conscientes desde que nos presentamos, todos os candidatos que nos presentamos aquí nas anteriores eleccións, éramos conscientes das queixas que nos trasladaban os usuarios tanto de Vilas como da Lomba. E, bueno, isto xa leva tempo sin solucionarse, a ver se vai collendo trazas de seguir adiante. Moitas gracias. Moitas grazas. Benxo en común. Grazas, señor alcalde. Temos a sorte de contar cunhas boas instalacións deportivas municipais, como tamén temos a sorte de contar cunha ampla variedade de clubs e entidades deportivas. As ditas instalacións, co paso do tempo e o seu uso continuado, necesitan nalgúns casos de importantes melloras, en concreto o campo de fútbol municipal de Vilas. Leváronse a cabo nos últimos meses diversos traballos orientados a garantir o seu uso en condicións de seguridade e mellor comodidade. Un dos retos a futuro é a renovación do tapete de xogo, un reto que nos comprometemos a abordar coa dilixencia que require. Parece máis probable que a vía de solución proposta resultará insuficiente, mas en todo caso, como afirmación deste compromiso, respaldamos a proposta formulada. Moi ben, moitas grazas. Sí, pide intervención o voceiro. Gracias, señor Bustelo. Non tería máis relevancia a nosa intervención se a concelleira na comisión informativa fixera exactamente esta exposición. Exactamente esta, porque esa é a realidade. O que vostedes propuxeron en comisión informativa, e as palabras textuales, é que había un compromiso coa Diputación da Coruña, por eso nos o remarcamos. E lle podo poñer, se queren, os audios, se algo facemos non mentimos, lle podo poñer o audio, lle podo enseñar os textos, e ademais, cando tuvemos a reunión co club, fomos claro con eles, e nadie nega que non tuveras unha reunión coa Diputación. O xa teñades 15.000 máis, pero deixar un informe ali, eso non é vinculante. Non é vinculante, non podes ir transmitindo por aí sempre a mesma situación de que parecemos que facemos moito, pero ao final nos costa facer cousas. E por eso se reitera, non ten nada que ver a proposta é focalizar e poñer a urxencia que os clubs de fútbol de Rianxo teñen a día de hoxe. Porque en 2025, señor Bustelo, non foi o tractor que vostede puxo na súa imaxe de que se adecentaban os campos de fútbol. Non foi en 2025. E os tractores iban 2 veces antes. Agora non foron. No campo de Vilas hai numerosos desperfectos. Nos publicamos recentemente a rede que hai detrás dos banquillos por imaxe. E no campo da Lomba pode ir vostede ali, no círculo central está a erva literalmente levantada. Oye, ir ver as instalacións. Eu creo que estamos todos encantados de que se solucionen e non nos valen medidas a largo plazo. Se foran medidas a largo plazo non faríamos unha proposta firme sobre como executala. O compromiso que nós tenemos aquí é executala a través do plan adicional número 4, 227.000 máis o compromiso da Corporación Municipal. Se vostedes tuveran a intención de facelo, así como se aportaron o crédito extraordinario e o suplemento de crédito para outras moitas cousas que podíamos debatilas, vostedes dispuxeron dunha subvención nominativa que destinaron ao Castelo da Lúa, que non estamos en contra, ou sí, porque xa o expresamos naquel momento, porque condicionaba, non co Castelo da Lúa, porque condicionaba o uso e a reparación
da ponte, que a día de hoxe sigue sin solucionar, e porque vulneraba os dereitos de autor dese proxecto. Por iso estábamos en contra, non é por o castelo de alusión, por o proxecto. E vostedes en ese momento, con esa nominativa, podían decidir destinala a outras cousas. Entón, non nos vir con outro mensaje. É dicir, é decisión política, e o que queremos con esta moción é focalizar, que é urxente. Non nos vale compromiso a futuro en 2027. Hai que cometelo xa. Por iso traemos a moción aquí. E este ten que ser o compromiso. O compromiso non é estudiaremos, miraremos ou evolucionaremos. É o compromiso firme e claro de que ten que ser a través do Plan Adicional 4. Moitas gracias. Queixase da duración do pleno, as segundas intervencións son para comentar cuestións que saliron sobre o debate, non pedir segundas intervencións para volver a facer unha intervención distinta, para sacar cosas que non saliron nun primeiro punto, ni moito menos. E vou a volver a repetir, e non serei eu, baixo ningún concepto, quen traslade públicamente nun acto como este aqueles cuestións que salen nas xuntanzas de traballo entre distintas administracións. Non vou facer, pero xe lles dixen. Nós, na nosa labor de buscar esa línea de financiamento, mantense reunións con distintas administracións. Hai, en algúns casos, ainda na mesma administración, que cando se demanda colaboración para esas cousas, o que se obtén é un portazo. Hai outras veces nas que o que se obtén son outras cousas. Son, líneas de traballo a estudiar a futuro. Esperamos que, no caso que mencionábamos, sexa unha delas, e, como dixo, afortunadamente, na Diputación hai xente coa que poder dialogar, e nese sentido, seguiremos. Votamos, en todo caso, o punto. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Ahora, antes de pasar ao punto de rogos e preguntas, temos, como xa advertimos a través dun correo electrónico aos grupos, tamén a proposta para incluir fora da orde do día, no seu caso, aprobar a proposta de convenio de adhesión ao programa específico de promoción da reciclaxe a través das plantas de compostaxe promovidas pola Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia a través da Sociedade Galega do Medio Ambiente, SOGAMA. Por ilustrar de que se trata, antes de pasar a votar a urxencia, comentarlles que, basicamente, do que estamos falando é de suscribir este convenio para poder depositar os restos orgánicos, a denominada quinta fracción, pois nunha das plantas de compostaxe que SOGAMA ten na Comunidade Autónoma de Galicia, particularmente a situada en Vilanova. Hasta a fecha, pois, vimos traballando na posta en funcionamento desta recollida separada, unha recollida separada que por distintas cuestións de índole administrativa pois non se puido comezar xa fai uns meses. A previsión é que se inicie nos próximos días, tanto aquí como en Boiro como na Pobra, non? E, por tanto, unha vez que se vai iniciar esta recollida, esta labor, en cumprimento, por outro lado, da normativa vixente, pois o que temos que tamén é ter resolto o convenio con SOGAMA, como dixo, para poder depositar eses restos na planta construída fai apenas uns anos en Vilanova de Arousa. Por tanto, esa é a proposta que se fai, xunto á proposta teñen vostedes un borrador do convenio que será o que finalmente, de ser o caso, pois se aprobe. Votamos a inclusión do punto na orden do día, de ser o caso do que prospere. Queren comentar alguna cuestión, abrimos un turno de debate xa directamente, porque pouco máis podo añadir a cuestión do que acabo de dicir. Votamos a inclusión do punto na orden do día. Votos a favor. Abstención común, Partido Popular. Non sei se non votaban. Votos en contra. Partido Socialista e BNG. Incluído o punto na orden do día, pasamos entón a abrir o turno de debate. BNG.
Bueno, lamentamos que este punto non seguise os cauces habituais de tempo suficiente para que os grupos pudésemos estudar a documentación e debatelo na comisión indicada. Igualmente, queremos que estes contedores sexan útiles e funcionais, xa que levan desde o 2023 no Consello sin utilizarse, así que vamos a apoiar a proposta. Moitas grazas, Partido Popular. Sí, vamos a apoiar esta proposta. Moitas grazas, Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Suscribimos as palabras que acaba de decir a voceira do BNG, pero que xa non sabemos realmente a que están xoando con este tipo de situacións. E aparte que hai defectos na redacción do documento, hai datas que están mal. Que vamos a adoptar un acordo aquí, vamos a tomar un acordo aquí sobre un documento que ten datas erróneas, porque fala de informes administrativos con data 29 de novembro de 2025, co cual entendo que non sea xusto que hoxe se faga a votación sobre un documento que é erróneo. O documento non é erróneo, ten un erro no mes, en vez de poñer outubro, pon novembro. Eso non califica un documento de erróneo. En todo caso, quen ten que dicir se ten validez ou non? Ten validez igual, non? Sí? Ben. Bueno, pois, solventade ese punto, eu creo que é chamativo que cheguemos a ter que votar aquí, ahora, esta situación sin información previa, sin saber exactamente, bueno, decía a voceira que os contenedores estaban sin usar, non a bustelo, os contenedores están usando, non para ese fin, pero están usando. E un dos puntos que pon aquí é que adecuar as ordenanzas sobre residuos municipais e despois é implantar recollida selectiva da fracción orgánica, promover campañas de sensibilización. Se algún dos partidos que está aquí, representado no pleno, lle leva exixindo que se aplique a recollida da quinta fracción, eu creo que foi o Partido Socialista. E voulle dar unha data, 28 do 11 de 2024. A concelleira que está aquí sentada, Tamara, na súa exposición en aquel pleno, menciona que como vai o Concello de Rianxo a promover a sensibilización no ámbito escolar cando lle estamos dicindo aos nosos fillos e fillas que o contenedor marrón é absolutamente para todo. Esa é a cuestión. E sobre todo é por que non se fixo isto o día 1 de setembro? O alcalde decía que o día 1 de setembro íbamos a ter todo perfectamente licitado e resulta que isto é un acordo. Cando ten pensado implementar o servicio, cando se vai facer o traballo de sensibilización, que coste, ojo, porque isto leva implícito tamén unha modificación da ordenanza, entendo. E leva implícito unha serie de acordos que non sabemos se a día de hoxe se poden cumplir ou non, que é o pago de forma en plazo do servicio, porque senón Sogama o que vai facer é quitar a parte proporcional do Fondo de Compensación Local. Entonces, estamos votando unha serie de situacións creo que moi á lixeira e non sabemos exactamente como lle vai a repercutir esta situación á veciñanza. Recordemos que, se mal non recordo, trouxemos ao pleno un argumentario sobre o canon de Sogama. E Sogama incrementou de forma sustancial o coste do servicio de recollida de lixo. E vostedes votaron a favor desa proposta. E o Partido Popular votou en contra. Hoxe nos traen aquí con Sogama para adherirnos a un acordo, non sabemos moi ben o motivo e, sobre todo, o que desconocemos é como lle vai a afectar a veciñanza esa situación e como vai ser capaz o Concello de Rianxo, que leva 2 anos sin implementar ningún tipo de traballo de sensibilización sobre o uso do contenedor marrón, agora en este tempo que lle requiera o convenio. Nós non vamos a apoiar esta situación sin ter toda a información, sin ter unha valoración xusta e, sobre todo, sin saber como lle vai a repercutir a veciñanza nin o esforzo que lle vai a supoñer ao Concello. Moitísimas gracias. Moitas grazas, reunión común. Non temos nada que engadir. Moitas grazas. Puntualizar tamén varias cuestións, non?
efectivamente, a implantación do contenedor marrón tiña que estar feita xa fai moito, pero antes incluso de estar nos no goberno, en cumplimento da normativa vixente, e bueno, dende que entramos, foronse dando distintos pasos, como saben, ademais, para non só implantar o contenedor marrón, senón tamén proceder á licitación completa do servicio, un servicio que, como outros que falamos hoxe, está en situación de precariedade, en tanto que non existe neste momento un contrato en vigor cun plazo de vixencia amplio e que ademais que teña algo que dicir en relación, como dixo, ao cumprimento da normativa vixente. Ese traballo de licitación, como saben, está iniciado, estánse dando os pasos para estudar, e no seu día haberá que abordar tamén nesa comisión de estudo que pasos se dan, pero de momento estamos traballando neso, estáse evaluando cales son as distintas vías posibles para licitar ese servicio, ben de maneira separada, ben en conxunto con outros municipios da nosa zona, nomeadamente o municipio de Boiro, o municipio da Pobra, non? En todo caso, mentras eso non se efectúa, o que temos que facer é cumplir a lei a maior brevedade posible. O desexable sería que fora antes, dixen xa que por distintas cuestións de índole administrativa non puido ser, e non se puido, por tanto, cumprir coas previsións que eu mesmo tiña e expresei, pero agora danse esas condicións para poder implantar a recollida separada da quinta fracción. Unha recollida separada que, para ser xustos, xa se ven aplicando no noso Consello, vense aplicando non a través de colector, pero sí a través das outras fórmulas que hai para a recollida separada, que son os composteiros, tanto os composteiros individuais como os composteiros comunitarios. Nos últimos meses repartíronse case 300 composteiros individuais en distintas vivendas unifamiliares, instaláronse ademais 5 composteiros colectivos para esa recollida separada da quinta fracción, ou cando menos para que esa quinta fracción non acabe no contenedor resto, no contenedor verde ou beige, como temos aquí. Bueno, iso hai no que complementar agora tamén coa instalación do contenedor marrón, e o que temos é que tamén ter a onde levar a materia orgánica unha vez que a recollamos. Non hai moito debate, non hai outra opción neste momento que non se levala a Sogama. A entidade que existe a tal fin e, por tanto, traes o convenio para a súa aprobación e posterior sinatura, pero, case poderíamos considerar unha cuestión de trámite, en tanto que non existe outra alternativa. Por tanto, unha cousa é que este goberno ou pleno en conxunto se pronuncie sobre, en determinado momento, os incrementos do canon de Sogama ou incluso a propia xestión que Sogama fai dos residuos, da cal podemos, se queren, debatir largo e tendido, pero outra cousa é que dai se derive que non levamos a basura a Sogama, porque entón esa pregunta que hai que facerse é onde depositamos. Non se me ocurre outra alternativa. Por tanto, non cabe outro senón suscribir os convenios con Sogama para poder depositar a basura, sexa a fracción que sexa, nas plantas habilitadas a tal fin, non? Por suposto, como todos os acordos levan unha serie como todos os convenios levan unha serie de acordos, os acordos de índole económico teñen acompañado o informe da intervención municipal para o seu respaldo e, por tanto, non hai moito que dudar nese sentido. O que non conleva o convenio, supoño que tuveron ocasión de lelo, é ningún tipo de modificación da ordenanza, nin ninguna alteración das tasas, nin moito menos. Eso non está recollido no convenio, nin tampouco é unha previsión que estea nese momento. O que ten que ver coa revisión da ordenanza, non só das ordenanzas fiscais, senón tamén das outras ordenanzas que teñen que ver co lixo e ca basura, pois haberá que abordar a súa modificación ou o debate sobre a súa modificación cando tamén teñamos algo que decir sobre a prestación propia do servicio. Nese momento, pois haberá que analizar efectivamente se as ordenanzas son acordes ao que queremos e se as ordenanzas son acordes, ademais, ao que
exixe a normativa actual, a normativa estatal, que obliga a que o servicio de recollida de lixo non sexa deficitario. Neste momento non só é deficitario, senón que é moi deficitario, como ven sendo nos últimos anos. Supón máis ou menos un déficit anual de 200.000 euros para as arcas municipais, a diferencia entre o que se recauda vía tasa e o que se acaba pagando pola recollida da basura. Por tanto, eso, neste momento, efectivamente, é non cumprir ca legislación estatal. Para cumplirla, por tanto, o que habría que facer sería subir a tasa, subir a basura, pero entendemos que, antes de abordar calquer debate dese sentido, o primeiro que temos que facer é saber cal vai ser o novo servicio, que futura licitación temos encima da mesa, cales son as implicacións económicas desa futura licitación, e a partir de aí poderemos, si corresponde, levar a cabo modificacións normativas, non cunha expectativa de que estén en vigor uns meses ou incluso un par de anos, senón que a expectativa de que durante, cando menos, a vixencia do contrato poidan servir de algo, non? Por tanto, benvidos sexan todos estes debates, pero non son os debates que temos que ter neste momento. O que temos que ter neste momento é si temos as condicións dunha vez por todas para implantar a recollida separada da quinta fracción. E ademais, tamén o teño que dicir, o feito de que isto se faga xa de maneira conxunta, ou polo menos de maneira coordinada e en colaboración cos consellos de Boiro e Pobra, ainda sendo xustos, ainda sendo o montante total da actuación, o montante total do servicio que se vai levar a cabo limitado, non cabe dúda, non estamos falando de toda a recollida, non? Estamos falando de unha cousa moi concreta, pero con todo, o feito de que se faga de maneira conxunta entre os consellos de Rianxo, Boiro e Pobra é unha noticia fantástica desde o meu punto de vista, unha noticia fantástica porque ven a materializar o que algúns dixemos durante moito tempo, que é que na comarca os consellos de maneira conxunta poden facer moitas máis cousas das que vimos facendo. Poden abordar debates que teñen que ver ca prestación conxunta de servicios. Entón, ese debate que se dou vai materializar no ámbito do servicio xa facer un traballo conxunto. Veremos si podemos ampliálo ao que ten que ver co conxunto da recollida do lixo, o total das súas fraccións, e veremos tamén se podemos ampliar os servicios prestados de maneira conxunta a outro tipo de servicios, non só o do lixo, senón, outros servicios municipais de obligada prestación, non? Ocúrreseme, por exemplo, o que ten que ver con atención a animais abandonados ou o que ten que ver con outros, non? Eses son debates que tamén temos que ter en base aos pasos que podamos ir dando de maneira conxunta, poderemos chegar a un punto de encontro. A priori, é o que nos motiva. A prestación conxunta será máis efectiva e será, ademais, máis proveitosa dentro do punto de vista económico. Entón, veremos se somos capaces de chegar a ese objetivo. Eu espero que sí, pero de entrada, se me permiten, felicítonos xa aos tres consellos de, no seu día, iniciar este traballo conxunto e ser capaces a materializalo con todas as eivas que antes senalaron, que ten que ver co retraso e que non cabe máis que asumir, ainda que está justificado desde o meu punto de vista, pero non cabe máis que asumir, non? Entón, iremos informando do resto. Agora, a asignatura do convenio permitirános, como dixo, empezar a recollida nos próximos días. En paralelo, levarás a cabo tamén medidas orientadas a esa divulgación que teñen que ver co adecuado uso dos contenedores marróns, da quinta fracción, e todo o canto corresponde con esta recollida separada, tal como establece a normativa vixente. Pasamos a votar ahora sí o punto, o convenio. Votos a favor do convenio. Rianxo en Común, Partido Popular e BNG. Abstencións, a do Partido Socialista. Imos agora co último punto, que é o de rogos e preguntas. Ten a palabra o BNG. Moitas grazas. Vamos con uns rogos. Rogamos se presente o estudo de municipalización do servizo de axuda no fogar. Por outra parte, rogamos se aclare a ordenanza de entrada aos garaxes, as razóns
ou a interpretación das normas ou ordenanzas quedan diluídas se non as aplican dunha maneira xusta ou para toda a veciñanza do Concello, non só a uns poucos. Xa preguntamos noutro pleno e non obtivemos respostas. Cantas saídas de garaxes incluíron? Van chegar a todas as parroquias? Era algo experimental? Queremos saber o alcance da decisión tomada e non nos están contestando. Hoxe aprobamos apoio ao proxecto do centro de día, mas rogamos tamén que se cree unha comisión que debata o sistema de xestión e un estudo de custes para saber a que nos imos enfrontar. Rogamos que o Concello mostre o seu descontento cos orzamentos da Xunta. Unha vez máis, esquecen o noso Concello. Ao final, moita foto de viaxe a Compostela, pero 0 euros para Rianxo. Rogamos se avance no proxecto das vivendas dos mestres a expandir a nosa oferta municipal. Por exemplo, 2 vivendas xa desafectadas na escola de Abuín. Podería manterse o seu uso social das aulas e rehabilitar as antigas vivendas. Preguntas. Dende 2009, Rianxo ten unha oficina de rehabilitación. Que plans ten este goberno para ela? Aumentará as áreas ou procederá á súa extinción? Será o primeiro concello galego que pecha a súa oficina de rehabilitación? Cantos miles de euros do novo plan de vivenda deixarán de cobrar os rianxeiros e rianxeiras que reformen a súa casa? Son moitas, máis dun 100 as reformas financiadas e milleiros de euros invertidos na área. Moitas grazas. Moitas grazas, Partido Popular. Moitas gracias. Neste tema, vamos a facer unha serie de rogos e ideas para ver se en futuros orzamentos se teñen dotación económica para elo. Vamos a ver. Con respecto aí na zona da aula activa do mar, nesa zona, penso que sería interesante facer unha intervención e adecentala un pouquiño. Están agora as vivendas dos mestres que xa teñen uso cos seus residentes, a zona, o edificio da aula activa, quedase, dá un aspecto así un pouco malo e non ten maleza por ali, necesita adecentar esa zona. Tamén sería interesante no parking municipal da urbanización de Maia ver de adecentalo. Xa trouxemos varios rogos aquí a pleno, está en mal estado. Insistimos, creo que as tecnoloxías que hai hoxe en día penso que sería interesante facer unha inversión de videovigilancia ou algo así, algo que nos dera seguridade e tamén seguridade aos usuarios desas instalacións e garantías de que se cumple, que se respete o mobiliario público e as instalacións públicas. Lanzamos esta proposta, darlle unha pensada. Tamén sería interesante na zona que vai po acceso a Tanxil, xa trouxéramos tamén aquí a pleno en outras ocasións, intentar facer aceras desde a rotonda fatídica ali de Tanxil, que sempre hai percances, intentar urbanizar esa zona e darlle viabilidade a unhas aceras e darlle uso de cara ao verán para mellor servicio dos usuarios da praia. Aquí no casco urbán, vemos unha serie de actuacións que non nos agradan. Entendo que, por exemplo, aquí diante da librería de Cándido, a reparación que se fixo na acera, entendo, ou queremos entender, que será unha intervención temporal. Gustaríanos que se respetara os pavimentos orixinarios de materiais nobres como é a pedra, máis aquí no entorno do xuntamento e na praza. Gustaríame que o Servicio Municipal de Obras tivese esa delicadeza nas actuacións que se fagan no casco de Rianxo, darlle, se se fagan, darlle máis valor aínda do que ten, facer actuacións que ensalcen o patrimonio que temos.
No tema de... Temos varias queixas aí dos usuarios da parada de bus, queixanse de poucos asentos para esperar os buses. Entón, queremos que se pode mellorar de algún xeito, eso, tamén reiterar eso, o valado provisional, eso, se nos poden dar unha fecha máis ou menos estimativa no que queda máis ou menos implantada esa zona. A restauración e regeneración do que era antes a parada do bus, que ahora hai unhas vallas provisionais onde estaba antes a marquesina da parada, eso necesita unha actuación. Se hai algún plan ou algunha previsión de actuación, se pode ser eso, canto antes mellor. A zona dos autobusos, tamén un pintado, unha señalización adecuada, estaría ben para que os usuarios estean ben informados. Nada, non vamos a decir nada máis, que xa son horas. Venga, moitas gracias. Moitas gracias, Partido Socialista. Gracias, señor Bustelo. Estrategia a súa hoxe no pleno de facer exposicións largas, dilatadas, para que os grupos da oposición non chegáramos a poder fazer as preguntas, nin que a xente do público faga a pregunta. Excesivamente... Como? Como escoitou. Vamos, mire, o pleno acto está grabado. No, ahora falo eu porque... Vamos a ver, responda as preguntas escritas. Se me interpela, vostede non quere responder ás preguntas escritas. Mire, vostede non quere esperar e alarga de forma continua as exposicións de forma deliberada, especialmente ao final, en un punto intrascendente, para que non se fale. Esta cuestión. Pregunta número 1, señor alcalde. Ahora estou eu no uso da palabra. Cando vai publicar vostede o plan de limpeza? Ahora estou eu no uso da palabra. Cando vai publicar vostede o plan de limpeza? No uso da palabra. Cando vai vostede publicar o plan de limpeza? Porque non se están limpando núcleos. Ahora estou eu no uso da palabra. Que lle pasa a vostede na obra de Vilasún? Que lle pasa a vostede na obra de Vilasún? Que pasa co asfaltado de Vilas? Vostede di que é unha obra de execución municipal. Onde está a factura? Que importe? Quen fixo esa obra? Que pasa co plan municipal de limpeza? Cando pode vostede indicar as actividades que se executaron no ano Castelao? Podían indicar como se está a xestionar o servicio de vending no Concello, a máquina que está atrás no antigo xuzgado? Como é posible que haxa un servicio sin haber, non sabemos se hai contrato, licitación ou algunha outra situación contractual? Cree o alcalde que as prazas para persoas con mobilidade reducida están ben ubicadas e cumpren a normativa, xa que non tería moito sentido pintalas de novo, ou pretende vostede seguir incumplindo a normativa? Vai o Concello de Rianxo a pintar de novo esas prazas? Pregunta número 7. Como están a acometer a obra de Cartomilia Cruz? A quen lle pagaron os veciños e canto lle pagaron? E quen executa esa obra? Estas son as preguntas escritas que lle mandamos para responder. Supoño que seguirá na súa tesitura de non respondelas, porque o leva facendo durante todo a legislatura. Cumpla a normativa, cumpla a legalidade, sea respetuoso ca veciñanza e respóndelle estas cuestións, porque afectanlle a eles. Moitas gracias. Mira, fíxese, hoxe... por distintas cuestións, acabei comendo na alcaldía, aproveitei para mirar un pouco o que fora as preguntas que hoxe se lle formularon ao presidente do goberno na comisión de investigación a que tuvo que asistir, un pouco de pasada. Casualmente, cando no momento no que puxen no YouTube, na comparecencia, saiu unha intervención, era da voceira de Geroa Bai, a respecto do que ali estaba pasando. Dicía que cando a política convirte o control en espectáculo, eso fala moi mal da moral que se pretende trasladar desde aquí, e máis precisamente da autoridade moral e da credibilidade que as institucións teñen que reivindicar. Eu son as 2, o pleno está rematado, pódense levantar e marchar se queren. O pleno está rematado, que non pasa das 2. Usted... Déixame falar. Usted se quere... Vai poder
Vostede pode intervir cando queira. Eu non me vou levantar daqui hasta que vostede interveña e eu lle conteste. Non se preocupe. Pero o pleno formalmente está rematado. Formalmente, ademais, as intervencións do público xa nunca forman parte do pleno. Pero aquí escoitas ao público e respondes. Como do pleno en sí nunca forman parte. Hoxe, ademais, non forman por cuestión horaria. Pero usted non se preocupe que esperamos o que faga falta e contestolle o que queira que lle conteste. Estou... Usted pode intervir e intervén todos os plenos que ven. Todos os plenos que ven, contéstase. Hoxe quere intervir. Usted non me contesta nunca. Usted quere intervir? Eu quero intervir. Interveña. Verá, primeiro, gracias ao público que está esperando, sobre todo o meu cuñado, que ten que levantarse ás 4 da mañá para ir a diálisis. Desde logo, esa normativa orgánica que nos permite a ciudadanía participar dentro do que é o pleno e dar as nosas opinións, incluso presentar mocións sin ter que esperar ao final e todas as dialécticas que vostedes teñen, porque estuvemos aquí 4 horas esperando. Forma parte, o mellor, do seu soldo, pero non forma parte do meu. O noso é... Mire, escoita, un segundo. Faltaría máis. Se quere sentes aquí e dirixe vostede o debate. Estou dicindo, faltaría máis. Pero, dixo, usted, cando intervén, pode facer rojos ou pode facer preguntas. O que, escoite, o que usted non pode vir aquí é a dar, ilustrar aos conselleiros de canto debe durar ou non... Bueno, de licencia que se quere debatir. Entón, usted se quere esperar o seu turno para facer un rojo ou unha pregunta, faino. Se lle parece moito esperar e polos motivos que se ten que marchar, volve ao seguinte pleno ou formula a pregunta ou rojo de maneira escrita a través da solicitude ou ven mañán á primeira hora aquí ao despacho e atendo moi, pois non pola tarde ou cando usted queira. Primeira pregunta, que pasou cas pancartas nosas e máis as de educación? A xente que se queixa que precisamente non ten apoios de reforzo na educación. Esas pancartas estaban aí, veu o señor Rueda e desapareceron. Quitaron hasta aí. Debía de ser, además, por o trato que vostedes fixeron. Queríamos saber o trato... Contéstolle. As pancartas que se colgan aí foron retiradas porque esa balaustrada está en estudo para facer unha serie de actuacións para poder reforzala porque corre risco de caer en varios puntos, como de feito xa pasou. Entón, para facer eses traballos, as pancartas retiranse, están depositadas en dependencias municipales, se os queren recoller, podenas recoller cando queiran. E se queren volver a poñer, unha vez rematado o estudo, podenas volver a poñer. De acordo? Como pasou o ano pasado, que viña o Nadal e acaba precisamente... En todo... Acabe cando queira. En todo caso, tamén lle recordo que para poñer calquer tipo de pancarta na balaustrada teñen que pedir unha serie de permisos que, por certo, nunca piden. En ninguna ocasión. Pero non é no seu día. Para poñer calquera ten que... presentar nada por registro porque en total nunca o contesta. Pero o seguinte que lle vou preguntar é que vostede escolla un acordo para traer unha empacadora. Realmente non sabemos que vai a pasar con esa empacadora. Seguro que pense moi ben, pode chegar a ver aquí un altri empacadora, porque ademais esa empresa está denunciada. Eu non sei de que me está falando. Está denunciada, ademais, medioambientalmente. Pero que vamos, o centro de día. O centro de día, vostede solamente ten o permiso, según vostede di, porque a nós non se nos enseña nada. Falta a primeira reunión que tuveron ustedes con nós para darnos información. Todavía estamos esperando denuncias que fixemos da atención a esa muller de Brión, que sabes, Ana. O tema é que solamente vostedes teñen o permiso de patrimonio. Teñen algún permiso máis? Pregunto. Temos o permiso de patrimonio, temos o permiso que temos que ter nesta altura, que é o de patrimonio. Pero vostede non teñen contacto. Teñen vostede algún contacto que Xunta?
xa lle dixen, cando os puxen, non sei se me escoitaron, pero o proxecto que redatámoslo cos técnicos da Consellería de Política Social, que son os que agora, nunha fase posterior, unha vez asinada a financiamento, vanse ter que pronunciar sobre o servicio. Pero para pronunciar... Bueno, aquí tamén... Se a usted lle consta que non, entón non. Non hai nada máis que falar. Pregunta. Vostede vai a informar a cidadanía que cando é posible que teñamos un centro de día, porque a residencia, ademais, bueno, teñolle que decir que o Pazo de Rianxiño non se comprou ao show, como vostede dixo, xa é mentira. O Pazo de Rianxiño se comprou precisamente para realizar un centro de día. E tiñamos unha subvención de 600.000 euros da Diputación, por eso o señor Formoso se involucra, porque sabe que esa subvención dos 600.000 euros non se chegou a tramitar. Entonces, en Botamán, desa residencia que nos trae o señor Formoso, e Botamán, precisamente dun centro de día que non ten nada gestionado, solamente ten un proxecto. Entonces, canto nos vai a costar ese centro de día? Cando se vai a abrir? Que non vai a gestionar? E se non é público, entonces é privado ou é concertado. Pódeme vostede decir a todo o que está formulando xa contestei no pleno. A todas as cuestións xa contestei fai uns minutos. A todas as cuestións que formulando. Aquí mesmo, aquí sentado. A todas as cuestións. Xa falamos sobre a xestión, xa falamos sobre o proxecto, sobre a xestión e sobre todo. A reforma vai costar 172.000 euros. Estou dicindo que non estamos... Estou dicindo... Fíxese, estou dicindo que na miña intervención aquí hai uns minutos xa abordamos todos os grupos, xa nos pronunciamos sobre o que ten que ver ca xestión e xa comentamos que esas fases futuras abordaránse debidamente. Neste momento no que estamos é en... Usted quere que eu conteste ou non? Pero dígame se eu non sabe. Quere que eu conteste ou non quere que eu conteste? Sí. Bueno, pois estou contestando. Xa abordamos todo cando ten que ver ca xestión. Neste momento o estamos tramitando o financiamento para levar a cabo a reforma que fai falta. De momento, afortunadamente, porque non tiña por que ser así, cos votos a favor dos grupos que apoyaron, vamos levar a cabo esa reforma gracias a unha subvención da Diputación da Coruña. Cando eso se estea tramitado, empezamos a seguinte fase, que é ter os permisos todos cantos corresponden á Xunta de Galicia e a partir de aí corresponde abordar a cuestión de xestión. Son pasos largos e dilatados, pero son os pasos que xa había que dar tempo atrás feitos, pero ímolo facendo ahora. Despois me pode decir exactamente, xa que hai que dar todos os pasos e vai a ser largo e longo no tempo, se vai haber un incremento das horas de axuda a domicilio para facer conciliación no fogar. Esperemos que podamos telo nos próximos orzamentos esa ampliación. Esperemos que nos próximos orzamentos... Nin canto, nin como. Mire, se vostede vai preguntarme a responder, non aforrou esperar. Non, é que esas preguntas non teñen resposta. Estou dicindo, nos vindeiros... Que pasou ca subvención do Jazz Generation que fixo Adolfo Muiños de 600.000 euros para a construcción? Terallos que preguntar a Adolfo Muiños, señora. Ten alguma pregunta máis que me facer diferente ao que ven comentando todo o tempo ou non? Non, quería saber exactamente se podemos poñer as pancartas aí e se, como no seu día nos dixo o seu tenente alcalde que as podíamos poñer no balcón, se é certo ou non, se é alguna das... Nunca se puxeron impedimentos para que vostedes puxeran as pancartas. As pancartas houve que retiralas, como lle dixo, para facer unha evaluación do estado da balaustrada. Vale, como foi o ano pasado tamén cando viña Navidad. Porque nós temos que facer unha serie de traballos, unha serie de actuacións e hai que traballar aí e hai que retiralas. Vostede ten a súa disposición e facilítaselle de novo. Dentro dos estudios de accesibilidade que teñen a xente con mobilidade reducida, usted contempla que nós na calle da Rúa da Fonte temos ali unha pista de patinaxe que nos impide utilizar esa baixada de aí que é moito máis corta que a silla de rodas que na que está paralela. E sabe moi ben o seu... Esa actuación que vostede demanda está incluída dentro das previsións do suplemento de crédito que hoxe se aprobou. Você pensado algún momento facela? Estou dicindo, está aprobado no suplemento de crédito que hoxe se trouxo a pleno e nas próximas semanas levarás a cabo a obra. Eu voulle que dar as gracias precisamente ao nivel de empatía. E sabemos a plataforma polos maiores que temos
total apoio, como no seu día o fixeron todos os grupos aquí do Concello apoiando a plataforma polo centro de día, o cal se reduce que ni siquiera vostede non recibeu unha sola vez. Bueno, moitas gracias e boas noites, durma usted ben. Moi ben.